Bueno, boas tardes a todas e a todos. É para nós un placer darvos a benvida ás ponentes que nos vades acompañar hoxe pola tarde. A todas e a todos continuamos ca segunda xornada dedicada ao que son as xornadas de formación ao profesorado. Comentábame Marta Alguai antes de presentar a Goretti algunha que saibades que todo está sendo, o sea, se vai a gravar no repositorio, tamén no Centro de Recursos vai a estar colgado no blog do Congreso e tamén no da Consellería, na aula virtual, co cal poderedes dispoñer tanto das grabacións como das presentacións de todo o que vai a acontecer non só os 3 días que son as xornadas dentro do propio Congreso, sino tamén os outros días. Entón, que vades a ter a vosa disposición absolutamente todo o material. Sin máis, pasamos xa, porque o máis interesante é escutar as persoas que hoxe veñen a acompañarnos. Decir que o feito de que esta xornada do día 9 a dedicamos a xénero, comunicación e linguaxe. Onte ou antonte eu comentaba que como nun momento da miña vida, pese a ser muller e pese a exercer de activista en pro dos dereitos e da igualdade, non era consciente, porque a socialización e o patriarcado é tan potente, tan forte, non era consciente da cantidade de veces que a miña forma de falar, a miña forma de expresarme, estaba, aínda onte, día 8, nos demos conta, se podedes ver e facedes un para hacia atrás, mirar pois como falaron, en que clave falaron certas políticas e certos políticos, todavía os dades conta de que o que consideran normal, entre comillas, a importancia de xenerar esos cambios dende a comunicación e dende a linguaxe é o que nos levou a dedicar esta xornada tan importante, onde figuras tan importantes nos van a acompañar o día de hoxe. A primeira persoa, a primeira ponente, Goretti San Martín Rei, licenciada e doutora en Filoloxía Galego-Portuguesa, profesora titular da Universidade da Coruña e formou parte durante 2 anos da Comisión de Seguimento e Impulso do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Para alén do seu achegamento á funcionalidade dos prólogos nun contexto de contacto de linguas como galego, realizou diversas contribucións ao estudio da etapa das Irmandades e moi especialmente a figura de Ramón Vilar Ponte. O seu constante compromiso coa lingua como elemento vertebrador da idea de Galicia e a súa influencia na conformación do pensamento nacionalista. Participou igualmente en diferentes proxectos que, dende unha perspectiva histórica ou contemporánea, pretendían incidir na restauración do modelo de lingua galega de calidade desde unha óptica que integra e acrecenta como un valor fundamental para o noso coñecemento lingüístico a lingua literaria. Recibiu o Premio Extraordinario de Doutoramento, o Premio tamén de Ángel Fole, foi membro do Consello de Redacción da Revista Galega de Filoloxía e directora do Servicio de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña. Podríamos estarnos alongando, a parte académica da Real Academia Galega e actualmente vicepresidenta da Deputación da Coruña. Digo que podríamos estarnos alongando no seu currículum toda a hora que ela vai falar, pero o máis importante é poder tela hoxe aquí, compartila, compartir o que ela vai a facer e ver como vai a contribuir precisamente a socialización dos que todos estamos aquí. Reiteramos unha vez máis o agradecemento, pero aparte de decir, sabedes que escollemos un modelo de congreso onde o que pretendemos non queríamos un congreso multitudinario, queremos compartir, queremos convertirnos en impulsoras e contaxiadoras das boas prácticas. Por eso escollemos un formato de non máis alá de 50-60 persoas, porque sei que o que hoxe nos vades a transmitir vai a servir para precisamente difundir esas boas prácticas. E xa, sin máis, vos deixo con ela. Vamos ver por que tanto micro. Ben, hola, boa tarde. Escoítase ben? Sí. Obrigadísima ás persoas que organizan estas xornadas, obrigadísima tamén a vós. Sí? Necesitamos poñer os dous. Isto xa impresiona aquí falar con tanto micro.
Obrigadísima tamén a vos por asistirdes a unhas xornadas con este tema tan interesante, lingua, comunicación e xénero. Eu o que vos traio realmente creo que o que podemos facer algunhas persoas vindo aquí é traéndovos así algunhas reflexións que a nós se nos ocorren arredor deste tema, pensando polo menos para facer que reflexionemos un pouco sobre elas. Así que vos traio un conxunto quizáis de certezas, pero que non están nin sequera todas elas con solución, senón son justamente esas certezas a que imos ter que contribuir entre todas e todos nós, entre todas as persoas que nos dedicamos en algún momento ao longo de toda a vida á docencia, ou todas as persoas que pasamos por este mundo sabendo que as linguas son importantes, que as linguas tamén conforman os nosos imaginarios e que as maneiras de comunicar hoxe en día, ademais, poden servir ben para reproducir os roles, os papéis, ben para reproducir o que queren a ideoloxía dominante, ou ben poden servir para xusto contrario, ou ben poden servir para transformar a realidade, para axudar a esa transformación á realidade, para mover conciencias, a través tanto da lingua directamente ou a través tamén da literatura, desa outra maneira de mover o mundo. Así que o que vou facer é contarvos 4 ou 5 cuestións que eu creo que son importantes. E son, ás veces, as cousas máis sinxelas, ás veces son as cousas en que tendemos a non reparar. Por que é importante a lingua? Por que todos os usos lingüísticos que fagamos deben estar atravesados pola cuestión de xénero? Por que, cando lemos os medios de comunicación, cando nos sometemos a eles, cando escoitamos a radio, cando vemos a televisión ou cando estamos nas redes, estamos configurando determinados imaginarios? Por que, cando facemos tamén e cando fan sobre todo as xeracións máis novas, todo iso está axudando a construir a súa maneira de estar no mundo? E iso é fundamentalmente por unha cuestión en que poucas veces reparamos, aínda que supoño, sei que aquí hai mesmo estades entre vós persoas que vos dedicades ás linguas e, polo tanto, que xa reflexionastes sobre iso, mas ás veces é necesario que tamén reflexione, porque a maior parte da xente pensa que sabe moito sobre as linguas e sabemos bastante pouco, ou falamos bastante pouco diso. E ese é un problema, desa maneira que, ao final, a xente acaba sabendo pouco que son as linguas e acaba sabendo pouco de por que é tan importante esa reflexión a respecto do que nos digamos. Entón, hai unha primeira cuestión que casi sempre, en todas as veces, se lle preguntamos a calquera persoa, dá igual, con formación media, con formación pequena, con formación alta, casi todo o mundo responde o mesmo se lle dicimos para que serven as linguas. Entón, Rubén, por exemplo, para que serven as linguas? Para comunicarse. Esa é a resposta de libro. É tan resposta de libro que collemos e imos a un libro de linguas e ás veces as linguas non son un instrumento de comunicación e as linguas serven para comunicarse. E claro, os libros terman do que lle poñen e din verdades, pero ás veces son verdades a medias, non son verdades enteiras. Entón, o problema, está ben a resposta, Rubén, tranquilidade, non é que suspendas inicialmente, xa digo que sería a resposta habitual, pero é unha resposta a que lle falta unha parte. Claro, se queremos que as linguas son só ou fundamentalmente instrumentos de comunicación, esa é unha versión das linguas. É a versión máis utilitarista, é a versión máis instrumental, que é, por suposto, tamén necesaria e tamén verdade, pero faltannos outras moitas cousas de para que serven as linguas. E o problema é que no mundo en que estamos está bastante esquecido, bastante secundarizados outras cuestións de por que, para que serven as linguas e por que son importantes as linguas. Unha é esa, para comunicarse. Para comunicarse necesitamos tanto como sabemos da nosa lingua, do galego. Necesitamos moitísimo menos, non? Se nós imos agora a un lugar onde falen, pois dá igual, francés, inglés, alemán, con moitísimas menos palabras das que sabemos da nosa propia lingua, vivimos perfectamente. Podemos facelo 3.000 e 5.000. Necesitamos moito menos do que temos das nosas propias linguas, da lingua que usamos no día a día. Por tanto, as linguas serven para comunicarse en parte. Hai en moitísimas ocasións en que as linguas non comunican nada. Imaginade que, agora mesmo imos un edificio de 25 plantas, entramos 2 persoas xuntas,
eu non coñezo de nada esa persoa que estou entrando e subo nese ascensor e mentres vou subindo vou falando con esa persoa e vou dicíndolle estou farta de que chova, porque mira que leva as últimas 2 semanas chove, que chove, que chove. E a persoa, pois sí, é que levamos unha fronte detrás doutra, e que sí, xa escoitei o tempo, mañá tamén chove. Sí, sí, e choveu onte, vai chover mañá, e acabamos e despedímonos, non? Tivemos moitísima comunicación, que era a nosa función era comunicar algo, trasladelle eu algo, absolutamente nada. Para que falo con esa persoa? Para que lle conto todo este rollo do tempo, de tal, aparte de dicir, porque que as galegas e os galegos é que nos encanta falar do tempo, non? É un dos temas, non? Fora das comidas e tal, o tempo é outro, non? Outra das cuestións básicas. Para que lle falarei tanto? Fundamentalmente para dicir, teñote en conta, e entón non teño outro tema de conversa, non sei ti, non sei, ao mellor resulta que ti te interesaba moito o deporte ou tal, non sei canto, pero este é un tema común, e entón eu quero que non vou aquí sen ninguén, non vou soa. O que estamos establecendo a maior parte das veces cas linguas é relacións. Esas relacións, moitas veces cas linguas, o que son instrumentos de poder. As linguas, ás veces, o que fan xustamente é situarnos. Este é un elemento absolutamente central. As linguas están marcando distancias, están dicíndonos, cuidado, aténdeme, non? Se nos chega pois unha carta de facenda, non, á casa, non, ou chega a meu pai, o primeiro que me di é, mira, aí ven isto en gallego, non o entendo, léemo, non, e tal. E entón digo, non te preocupes, polo outro lado está en castelán, leo ti, colle e di, non entende nada, non entende nin galego nin castelán. O problema non é a lingua, verdade? Os problemas son outros, non os que están detrás. Así que as linguas moitas veces son outro tipo de cousas. As linguas son tamén instrumentos de expresión, non? Coas linguas podemos, non, a través das linguas, expresar os nosos sentimentos, non, de creatividade, non, de goce, son iso. E son tamén, as linguas, dice sempre, son eses xeitos, esas maneiras, non, de concibirmos o mundo. Por iso vemos o mundo dunha determinada maneira, non, a través das linguas. Vémolo de maneira distinta se estamos nunha lingua e noutra. Ás veces non nos damos conta de que iso é así, porque non sabemos por que usamos unhas palabras ou outras, xa o facemos de maneira automática, pero hai pois todo un montón, se queredes, de cuestións que rodean a maneira de ser das linguas. Se interrogamos moito, non contestamos non con si ou con non afirmamos, temos tantos adverbios de dúbida, conforman unha maneira de ser, conforman unha maneira de ver o mundo, non? Por iso non pensamos moitas veces, ou non debemos decir que as linguas son unha especie, non, de xente de traxes, non, e tal, non. As linguas son realmente as ferramentas cas que nos fabricamos o mundo, e se non temos esas ferramentas non as sabemos expresar ben, aínda que ás veces nos esquezamos de por que tiñamos esas ferramentas ou por que non as tiñamos, aínda que ás veces digamos, pois non sabemos na nosa lingua, hai palabras que perdemos e ás veces non sabemos por qué, cando nos las explican sabemos algo sobre nós. Moitas das palabras. Fixadevos, en galego, en todas as linguas, é moi difícil que perdamos as palabras que se refiren a partes do corpo ou a partes de parentesco. É moi difícil que se perda iso, porque son eco que andamos todos os días, en todas as linguas, man, ollos, nariz, boca, pai, nai, fillo, filla, xenro, nora, é moi difícil. Daquela, claro, cando dicimos por que na nosa lingua perdemos algunhas, ao mellor non o sabemos e dicimos, ui, pois, por que se perdería unha palabra, non, como xeonllo, xoello, úsase moi pouco realmente, non, na lingua común, ou por que se perdería unha palabra como aboa, aínda se conservan algunhas zonas e tal, pero por que se perdería tanto xente que ten, pois esos son referentes primarios, debería ser. Ten que haber algunhas explicacións. Esas explicacións, aínda que nós non as saibamos, conforman parte do noso imaginario, non? Probablemente, non, o xeonllo, o xoello, probablemente o perdemos, non, porque é unha das influencias, unha das moitas do mundo da igrexa, non, de ir alí, é unha das cousas que se facían, e os curas falaban en castelán, era arrodillarse, porse de rodillas e tal. Probablemente, por que se perdeu tanto de aboa a aboa e por que a xente o recupera en castelán a través da escola, que lle din, pois, o teu abuelo, a tua abuela, pero moita xente perdeu esa referencia. Alguén, por que se perdeu antes? Por que se perdería? Como se lle chamaba aos avós aboas antes? Madriña, moi ben, aí, un 10, aí xa
madriña ou padriño, chamábase aos avós e avós tradicionalmente porque o meu irmão maior, o seu padriño era o seu avó, a súa madriña era a súa avoa, o meu irmão maior e a irmá seguinte eran os padriños, eran os avós polo outro lado materno. Entón, claro, todos os que viñamos detrás, nas familias numerosas de antes, acabábamos chamándolle padriño e madriña aos avós, avoas. Ás veces acabábamos chamando aos vellos, aos tíos avós que vivían na casa. Así que, nesa confluencia eran os padriños e as madriñas. Todas as irmás da miña avoa non eran madriñas e padriños, non? Os que vivían na casa. Así que hai cantidade de cuestións en que, insisto, as linguas o que fan é concibir o noso mundo e hai cantidade de veces en que as linguas non nos din nada, máis ben son elementos de incomunicación. Con canta xente, non, por moito que falemos, non nos acabamos entendendo ou pensamos, para transmitir determinadas cousas, fixadevos, para saber o tempo, mellor que toda a conversa esa que tiven eu no ascensor os 25 pisos para arriba e para baixo, sería un mapa do tempo. Estou segura que era moitísimo máis claro. Ou tamén hai moitas veces en que usamos esa linguaxe non verbal, non? Claro, con isto xa digo que son pinceladas para dicir por que non somos conscientes e só pensamos no sentido utilitarista das linguas. Algo terá que ver con esta idea que nos queren facer ver de que dá igual, de que o que importa é única e exclusivamente que as linguas sexan útiles para comunicarnos. Insisto en que se iso fose certo, sobrábanos cantidade de cousas. Por iso nos din que a lingua ten que ser económica e cada vez que pensamos, non, pensa un pouco. En vez de poñer, pois, o coruñés opina, que estiven outro día no coruñés opina, e dicían que non vamos a poñer o coruñés e a coruñesa opinan e tal, e entón empezamos con discusións estúpidas, pero se posa a Coruña opina, e non é tanto, pensa un pouquiño, en vez de poñer Federación de Libreiros, Federación de Librarías, cambiáronos sin ningún problema, e tal, non pasa nada, e ás veces dedicarlle un minuto a facer algo que poida conseguir, que poida traballar por justamente construir unha realidade distinta e evitar que haxa xente a que lle faga dano, porque os usos lingüísticos ás persoas fannos dano. É unha das cuestións non polas que moitas veces se discute. Non, moitas veces discútese porque non nos gusta como nos falan, non? Este é un elemento tamén que eu creo que é central, porque non nos gusta o que din. O caso é que hai que mirar en cada momento histórico pois cales son as formas, non, que teñen eses problemas, non? Tendes aí unha exposición de Rosalía de Castro, vexo, non, de fotografías de Xurxo Lobato, non? Rosalía, como boa persoa da que bebemos, como boa devanceira, era unha das persoas que reflexionou moito sobre palabras que non lle gustaban. E había algunha palabra, unha palabra en concreto que dixo, esa palabra chegou a facerme dano, non? Esa palabra non a quero escoitar. Cal era? Lembrades? Aquí Mercedes é alumna aventaxada, non vale? Unha palabra que Rosalía dixera, esta palabra é que chegou a facerme dano, non me chamedes así. Era a palabra, dixo ela, poetisa, non? Dixo, a palabra poetisa xa chegou a facerme dano. E iso foi tan transmitido de unhas persoas a outras que hai moitas poetas hoxe que se alguén lle di, vamos, poetisa, di, non, eu son poeta, non? E tal, viunos de Rosalía, aínda que logo cos tempos as cousas cambian, non tiñan por que ser así. Ela decía que poetisa chegara a facerlle dano porque nos seus tempos, as poetisas, non? Esa denominación facíase para as poetas mulleres románticas, entre aspas, pas poéticas que falaban das flores, das pombas, que falaban de cousas superficiais. Ela quería sentirse tan poeta como os homes. Fixadevos que hoxe temos un pouco iso ás veces. Non sei se discutistes algunha vez con algunha médica a que lle dixerades que non sodes médicas e a médica que che di, non, que eu son médico, que é a profesión. Non me confundas a profesión que é médico con tal. Probade algunha vez a facer este tipo de cuestións e veredes non como no fondo están moito no mesmo, na mesma razón que usaba Rosalía que decía, non poetisa, son poetisas que se dedican a cousas superficiais. Eu son poeta, non? E de feito, na etapa, nesa época, para aqueles poetas que eran poetas frouxos, poetas ruíns, poetas non trascendentes, inventouse tamén unha palabra, o caso que, bueno, non, como sempre as palabras unhas teñen fortuna e outras non, que era a palabra poetiso, non? Para se referir a un mal poeta, un poeta superficial, non, pois eran poetisos. Polo tanto, claro que os usos lingüísticos, aínda que van mudando, van construindo a realidade, van utilizándose formas que nun momento determinado podemos querer usalas, podemos non querer, teñen usos distintos. Por exemplo, se para algunhas non das nosas nais ou aboas a denominación de puta non pode ser un insulto, ou xa hai rapaces novas que entre elas se chaman putas, non? E putas é colega,
non? Fixadevos que hai determinadas cuestións onde hai unhas rupturas claras ou onde formas que nun momento poderían ser formas que dixeses, bueno, non utilices esa palabra e imos aos eufemismos, non uses maricón, usa homosexual, usa outra, e logo hai a reivindicación, non, da persoa que se declara como tal, eu son maricón, que pasa, sí, non? Ou eu son puta, exactamente igual. Fixadevos que eso, que o vemos moi fácil cando se trata de algunhas palabras en concreto, porque teñen moitos referentes detrás, está pasando con toda a lingua. E para poñer algo que teña que ver co xénero, podemos dicir que nestes momentos non estamos nun paso enorme e por iso avanzamos tamén conceptualmente na idea do que significa a violencia de xénero, pasando do que hai 40 anos era un crimen pasional, non? Esa era a denominación habitual nos medios de comunicación, a hoxe, fixadevos, o termo máis extremo que sería o feminicidio, non? O que hai detrás de cada unha das cousas é algo distinto, non? Un crimen pasional nese mesmo tema, non? Xa o estás disculpando, non? Fixadevos que esa disculpa é tamén a que acompaña moitas veces a algo que lle poñen, non? Cando lle poñen o micro a algunhas persoas, non? Ou cando algunhas persoas chegan a dicir, ui, é que a matou por amor, non? E entón, bueno, tamén me dá pena, non? El que a matou por amor, non pobre, non? Non sei se escoitastes algunha vez isto, esta conversa, pero habitual, non? Entón, o crimen pasional, así, é algo que ademais que nos leva a raíz do irracional, non? Lévanos a algo subxetivo, a algo sobre o que non podemos intervir. E de crimen pasional a feminicidio pasamos por moitos estadios, non? Pasamos por violencia doméstica, non? Por ese elemento que tamén era a violencia que acontece na casa, non? Única e exclusivamente aquí, neste reino, e como que se esa violencia, fixadevos que fose algo, o importante desa palabra, que de todas formas era un avance a respecto de crimen pasional, non? Era un avance claro, pero en violencia doméstica acababa dicindo como que isto non ten nada que ver co mundo exterior. Isto é algo que acontece no privado, é só no privado, o público non ten nada que ver. E de aí que moita xente tamén, cando lle pregunten, diga exactamente o mesmo, que era cousa deles, eu víaos como unha parella tan normal, andaban por aí, da man, tal, parecía, non hai ningún problema, pero, claro, é xustamente violencia doméstica. De aí pasamos a violencia de xénero, e xa introducimos un elemento importante que é unha categoría conceptual. Segamos, cuidado, isto ten que ver por razóns de xénero, por razóns de dominación, polos papéis que cumprimos nesta sociedade patriarcal, machista, os homes e as mulleres. E seguimos andando aí, chegando a terrorismo machista. Eu lembro a primeira vez que unha rapazada nova usou o termo de terrorismo machista e a xente escandalizábase. Como lle podedes chamar terrorismo a iso? Fixadevos que hoxe non nos chama a atención e mesmo pode acabar o presidente da Xunta falando de terrorismo machista. É dicir que houve un avance nese sentido a respecto de cal é o significado, independentemente logo xa das políticas ou das decisións que tomen cada quen, pero houve un avance na toma de conciencia do que significa. Pero a primeira vez que algúns grupos de mulleres feministas falaban de terrorismo machista era un escándalo, non? E logo chegouse a feminicidio. De calquera maneira, aínda o presidente da Xunta, aínda o Partido Popular, neste caso non digo cada unha das persoas, pero no seu conxunto e na ideoloxía que está detrás, non recoñecen o seguinte paso, que é quizáis no que estamos, que é importante, que é recoñecer que, ademais de ser violencia de xénero, ademais de ser terrorismo machista, estamos asistindo xa ao que é un feminicidio, que significa que é algo que é estrutural a este sistema e que a sociedade non dá combatido, a pesar do tempo. Porque a pesar de que levemos tantos centos de mulleres asasinadas nos últimos tempos, non somos capaces de que a sociedade se pare por iso. E fixadevos que si se para por outras mortes, por outros asasinatos, por outras cuestións, pero por isto, aínda que saiamos ás rúas, non? Algúnas persoas, aínda que fagamos minutos de silencio nas institucións, aínda tal, non existe un parémonos, non? E foi importante dar pasos para isto. Que pasa? Que antes, dadevos conta que sempre houve mulleres asasinadas. Temos a impresión con todo este cambio que antes non as sabía. Por suposto que as sabía, pero unha de dúas, ou ben xa as descoñecíamos ou non lle tiñamos nome. Non tiñamos a denominación que estaba detrás diso. Ese é o problema que temos principal, que temos hoxe aínda, que estamos escribindo. Para explicar o que non sabemos explicar aínda que teñamos conceptualizado o termo de violencia de xénero, non sabemos como podemos facer e cantas palabras precisamos para explicar os comportamentos das mulleres vítimas de violencia de xénero. Eso sí que non nos chega. Como lle facemos chegar ás xeracións máis novas
que están respondendo a esas mesmas actuacións. Como lle podemos decir que o control que hoxe teñen a través do WhatsApp, a través de determinados medios, é exactamente iso, non? Como? Pois fixadevos que como, de que maneira? Seguimos afondando na linguaxe. Hai cantidade de cousas que aínda hoxe, non só o movimento feminista, tamén as teóricas, absolutamente todo o mundo sabe a importancia, por exemplo, de utilizar termos en positivo e non en negativo. Fixadevos, en vez de estar falando tantas veces pois deses elementos de discriminación e tal, falar dese empoderamento, desa necesidade de sair e de ter referentes, non? Logo, varias das persoas que me van seguir a continuación van falar deses referentes. Ou intentar non conceptualizar sempre as mulleres como víctimas, porque se as estamos conceptualizando sempre como víctimas, son as víctimas de violencia de xénero, en certa maneira estamos deixando a súa autoestima polo chan. Son víctimas pobres, non saben sair de aí, non tal. E fixadevos que iso que facemos tamén é poñelas a parte de nós, afastalas. Sempre lle vai suceder a outras. Cal é o maior extrañamento que pode ter ningunha persoa, supoño que a inmensa maioría de vós que estades aquí, e tal, é dicir, que igual unha vítima destas de violencia de xénero non pode ser eu, pode ser miña nai, pode ser miña tía, pode ser miña curmá, e tendemos, que saiu agora hai pouco o alcalde de Becerreá, non? O alcalde de Becerreá e o tenente alcalde e todos decían sempre pensamos que isto non vai suceder aquí. Entón, claro, pero onde estamos? Que pensamos que é a violencia de xénero? Que é o que acontece, por eso non queren feminicidio, que significa algo estrutural, e que les digan iso que pasa en América. Iso que pasa en Juárez, iso que pasa en tal, isto que pasa lonxe de aquí, é poñelo lonxe. E os medios de comunicación fan que o poñamos lonxe cando falamos de víctimas, porque nós non nos identificamos con víctimas. Este é un problema que non hai só no tema de violencia de xénero, nunca nos identificamos con negativo. Entón, para que lles chamamos en negativo e non en positivo? Polo menos algunhas, porque ao mellor algunhas son moi víctimas, pero hai outras que realmente, e vou dicir, isto é unha cousa que tamén o movimento feminista non está dicindo, cuidado, igual temos que pasar do papel xa de víctimas ao papel de heroínas. Porque hai moitas mulleres as que foron asasinadas porque foron capaces de dar o paso de dicir rompo contigo, a pesar de 50 anos de matrimonio, e 3 fillos e 4 netos. Pero agora que xa os teño todos colocados, agora quero me separar de ti e ir a clases de inglés e pintar e facer o que me dá a gana. E entón, esa muller que decide un día facelo, e fixadevos nós, claro, é un problema, claro, vou deixar para despois, non falar de algo, pero que vos sería que nos dixésemos unha muller independente, non? Quixo separarse do seu home, foi asasinada. A mensaxe que estamos lanzando é outra, e hai moitas mulleres que se queren separar e que o conseguen, e sobre iso non se fala, non? Iso é o que non aparece, esa imaxe do positivo, esa imaxe que diga, mira, vamos non a nomear as cousas, non? Logo voume referir a que ten que ver isto tamén non co tema das mensaxes dos medios e dos protocolos que se fan sobre a violencia de xénero, a ver se intentamos polo menos relacionar unha cousa ou outra, non? Perdón, un minutiño. Vou demasiado rápido? Porque falo moi rápido, xa o sei dando clase, a xente que me coñece cando falas máis veces xa o saben, mas non quero, así que parádeme, que por aí hai xente, Vanessa e alguén máis que foron alumnas miñas que o saben, se tal parádeme e decídeme, para, repite, senón embálome. Isto vémolo facilmente cando discutimos, esta é unha discusión habitual en todos os lados, de que as mulleres asasinadas non son mortas nin falecidas, non? E hoxe xa empezan, e realmente os medios de comunicación comezaron a cambiar e xa puxeron asasinato. E claro, hai un elemento que ao mellor a xente do mundo máis xurídico di, cuidado, non é asasinato, até que se demostra, será presunto, non sei canto e tal. Claro que hai algúns casos en que sí, pode ser así. Cando realmente a ti o que se están dando non é un tiro pola espalda e acabas de declarar que fuches ti, pois a verdade, que non sei para que ese tipo de cuestións. Pero o problema máis grave de poñer asasino, de decidir utilizar que son asasinadas, realmente non é para as persoas das institucións, que sexa o secretario dunha institución, unha persoa do medio de comunicación que teña que dar iso, que sempre pode dicir presunto ou ten maneira de facelo. O problema non é iso. O problema de por que ás veces non se quere poñer asasinatos, asesinos e asasinadas é polo que é para as persoas das súas proximidades. Non sabedes o que é para as persoas que neses momentos son as fillas, as amigas, a familia, decir e ver escrito asasino e tal, ese asasino é o meu pai, o meu padriño, o meu curmán. Ese realmente a forza
poderosa, non? Que ten a lingua e que fai que che cambien os esquemas, non? E poderíamos ir a casos concretos, non? Por tanto, a lingua, claro, a lingua non únicamente comunica información moi simple e moi sinxela, senón que a lingua comunica moitos matices e, sobre todo, comunica se a vontade que hai detrás é de coñecer e de explicar. E se esa vontade é a que está detrás, entón a lingua é unha arma moi poderosa, non? Moi poderosa. De feito, toda a teoría feminista dedicou moito tempo a falar de que hai sentimentos, actuacións, maneiras de dominación e comportamentos femininos, non? Para os que non temos nome, que están aí e que non sabemos como explicar. Absolutamente igual. Exactamente igual como cando pensamos que temos aí sí ese bafo non do machismo, non? Pero pensamos que non vai connosco, non? Entón, como decimos, como denominamos? Supoño, non sei, algunhas destas cousas seguramente que vos as vivistes, non? Cando, pois, a persoa maior da casa, o home, non? O home de familia, o pai de familia, non na casa, están comendo e fai un xesto que ti non sabes non que é exactamente e xa inmediatamente a muller xa se levanta e xa lle bota máis e sabe que quere máis, non necesita falar, non necesita dicir nada. E como lle chamades a iso que automáticamente, non? Tua nai sabe, teu pai quere isto, plaf, non sei canto. E iso como se chama? Non sei, cal é a palabra que recibe iso, non? Que saibas exactamente, non? Que é, non? Ou, claro, como se chama agora, pois hai separacións, divorcios, mesmo non é necesario argumentalos, non? Pero nas épocas en que non os había, pois había que dicir un motivo, non? Un motivo polo que queres separarte, non? E había mulleres que repetían moitas veces que se querían separar porque o seu home nunca lle decía que a quería. Ese decía, é que nunca me dixo que me quere. Claro, e podemos dicirmos, bueno, que chorrada, non? E tal, non te quere, pero non xo dixo, pero quérete, non? E tal. E dicir, non, a verdade, se nunca me dixo que me quere, non me quere. Porque se alguén de vos está loucamente enamorada dunha persoa, pois o mellor moitos anos, logo pasa 20 sin velos e cando volve, pásalle contas. Eu estaba enamoradísimo, mira, pero non sabía nada, non? Isto non vale, non? Que pasa? Aquí falta algo, non? Ou fixadevos cantos xestos, fixadevos nos xestos de todas as mulleres, quizáis porque ás veces se quere buscar eses perfis, non? Das mulleres que sufriron violencia de xénero e neses perfis desas mulleres o que hai é sempre xestos de escapar e de facer cousas fora. E eses xustamente son xestos recoñecibles. Case todas as mulleres non teñen un perfil de estar saindo, estar deixando, non? Entón, claro, a estas alturas ter que falar de medios de comunicación e protocolos e xénero deberían estar máis que asumidos. Con todo o que choveu e todas as mulleres que levamos asasinadas, claro, o que é un escándalo por completo é que teñamos que reivindicar, non? Eu fago cada pouco, e digo a verdade, que hai unha declaración de Compostela asinada polo Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia no ano 2004. No ano 2004, un protocolo que é absolutamente claro, non? Onde comeza dicindo que a violencia contra as mulleres está baseada nun modelo patriarcal de sociedade, en que o rol feminino estivo e está supeditado ao masculino, e onde pon, entre outras cousas, que para abordar estes casos de violencia con sensibilidade e rigor profesional que exixen as víctimas, e demandan os sectores máis concienciados da sociedade, o que se fai necesario un tratamento especializado, afondando nas súas causas e nas súas consecuencias, o que comporta afrontalos con perspectiva interdisciplinar, social, económica, política e cultural, e coidar a relación coas fontes, que han ser diversas e plurais, sen cinguirse exclusivamente por iso as oficiais, tendo en conta sempre aquelas fontes expertas que contribúan a contextualizar informativamente non só o suceso en sí, senón tamén os procesos aos que se terá que enfrontar con posterioridade a vítima. Aquí sí, 2004 ainda falaban de vítima, pero algunhas das mulleres que fixeron isto logo xa cambiaron un pouco de idea. Acollida e asistencia, tribunais, situación laboral e vivenda, desbotando os testemunhos de fontes espontáneas cando non acheguen datos relevantes para a información. Fixadevos que é todo o contrario do que se fai nos medios de comunicación, non? Os medios de comunicación deixanse levar moito polo que é o xornalismo únicamente de información, que é responder que pasou, cando, onde, non? Quen estaba ali. É o que che preguntan sempre os medios, non? O que queren saber é datos, non? Quen estaba, cando, a que hora, que pasou.
e tal, fronte a por que pasou, non? Que hai aquí, que sería pois ese xornalismo de investigación. Nestes casos, ou ben se fai xornalismo de investigación ou senón non serve para nada. Por iso, moitas das fontes que aparecen, o único que fan é deformar, o único que fan é crear prexuizos, crear estereotipos, o único que fan é facer crear esa idea de que, bueno, isto é algo que pasou de maneira anormal, de maneira extraña a unha persoa, non ao resto, e que pasou por, fixadevos, casi sempre querendo interiorizar. A que ven decir pois que a vítima é unha prostituta, é unha inmigrante, ou é unha anciá, din, o mellor dunha persoa tal, é simplemente ou é demasiado nova, ou é sempre intentando buscar un dato, da igual, un dato calquera da vítima que faga que nos o poñamos nun caixón. Iso é que fai este tipo de xornalismo onde quere saber cal é o dato. Pois entón, fixadevos, vos intentade lembrar nomes de mulleres asasinadas nos últimos tempos. E probablemente non temos os nomes, pero o que temos é a vella que mataron en tal, hai a prostituta aquela, as dúas que eran a nai e a filla, e tal, e non sei canto. E o que queren é converter iso nun caso, nun suceso. E, de feito, acaban aparecendo nos sitios dos sucesos. Non acaban aparecendo, non hai as causas, e non hai un elemento de intentar quitalo de que este é un problema estrutural. De tal maneira que, fixadevos, unha das cousas, non do que fan os protocolos, este protocolo que non se cumpre, non? Absolutamente para nada, unha das cuestións que fan é nada máis acabar de dar unha noticia sobre un asasinato machista e queremos lembrar que hai un teléfono 016 de asistencia ás vítimas, o teléfono é gratuito, tal. E isto que se quedan tan anchos, non? Absolutamente, non? Todo o mundo dicindo, claro, este é o problema. Entón, unha de dúas, claro, fixadevos, por eso digo, a inseguranza que nos dá a lingua, non? Para todas estas cuestións e a inseguranza, sobre todo, que nos dá as mulleres. Porque, claro, estamos completamente rodeadas de mensaxes contraditorias. O que nos din os medios é justamente que estes casos de asasinatos son raros, son extraños, non van connosco. Son algo que ten perfil, que lle corresponde a esa muller inmigrante, prostituta, mulleres maiores, mulleres novas e alguén que non acontece neste concello noso. Cando sai o alcalde a decir neste concello noso que raro que aconteza iso e que non sabes que no teu concello hai violencia de xénero. É que, claro, desde canto hai o caso, claro, ao mellor non houve un asasinato ou tal, pero aquí hai, non? Esta violencia é un punto, un grao no medio de todas as violencias, non? Que reciben as mulleres nos días a días. Entón, estamos sempre nesa rareza e ao mesmo tempo din, non, lembra que podes chamar o 016. Que queres decir? Que me poden asasinar por ser muller. Porque se me estás dicindo, lembra que podes chamar o 016, o que están dicindo é, ti és tamén, neste caso, que é outra que é responsabilizar as mulleres. És responsable porque non chamaches. Sabías que eras muller e que te podían matar. Pero como era? Non era que non, que isto era con outras. A ver, como é o tema de lembra que podes chamar o 016? Xa non poñamos por caso a cantidade de mulleres que chamaron o 016 e que foron asasinadas igual. Ou seja, que onde os protocolos non funcionaron, pero que non ten ningún sentido, non? Andar lanzando mensaxes que son absolutamente desconcertadas. Lembra que podes chamar o 016. E me dicir, bueno, pero eu sobre quen teño que actuar? Sobre a violencia? Sobre os agresores? Ou o que teño que facer é que as mulleres teñan, claro, fixadevos, despois, cando algunhas feministas estamos un pouco instaladas, non? Nesa sospeita permanente, non? Que tamén se di, somos acusadas de alarmistas, tal, non sei canto, pero claro, cal é o tema? E hai unha cuestión clara, é que fan que nos instalemos na inseguranza, non? Por que moitas mulleres non denuncian? Moitas mulleres tamén, é certo, non é que non saiban, non denuncian porque saben que ese é o momento en que teñen maior perigo. O momento de maior perigo é no momento en que denuncias. Só podes denunciar e é absolutamente irresponsável por parte das administracións facer anuncios de denuncia se non se poñen os colchóns detrás. Se non tes colchóns e non se fan campañas moi fortes para que a xente saiba, denuncia, pero claro, tes que, primeiro, tes que falar con teu contorno. Segundo, tes que ter asesoramento para isto. Terceiro, tes que saber a que te vas a enfrontar. Se non existe todo iso detrás, sería moito mellor que dixeses, lembra que hai un proceso que tes que coñecer para denunciar. Tes que coñecer estas cousas. Non é, chama ao 016, a partir de agora xa, magnífico. É ao revés, justamente. Chamas ao 016, tes un problema. Porque o teu posible agresor sabe que chamaches ao 016. Aquí é unha cuestión distinta. E o que nos están creando é justamente que nos culpabilicemos as mulleres, que é un dos temas. Parecenos que, pois claro, chegamos a pensar, por que non chamou o 016?
que así o solucionaba. Así que temos un problema grande. E fixadevos que temos un problema tan grande que outro día, dentro destes debates do 8 de marzo, había nais, mulleres moi concienciadas e moi feministas que decían, claro, a contradición máis grande que eu teño é verme cando parín os meus fillos e dixen, que sorte van ser fillos, van o ter máis fácil. E tal, e decían, que dolor de dicir isto. E fixadevos, con toda a conciencia feminista que teño detrás, estou dicindo isto. E atrévome a facelo. Que ao mellor moitas pensan e non se atreven, non? Tamén pensamos atreverse a facelo. Entón, temos un problema con a quen se dirixen as mensaxes, non? Como interpretar cando se dirixen a unhas e a outras, non? Entón, temos un problema porque a vida en construción en que estamos facendo, a sociedade que facemos, tamén a temos que facer a través da lingua, non? Non existe, non hai ningunha teórica feminista que non insistise na forza das palabras, en que temos que reapropiarnos do discurso, en que temos que empoderarnos tamén lingüísticamente. E non existe acción feminista que non intente superar as normas. Non vale non ese tema das receitas, non? Que non sei se alguén pensaba, ímos a falar agora e entretémonos, isto é, vamos, pode dar para 50.000 conversas de salón. Se poñemos OA, galego, galega, non con quen concorda, con quen non, arroba, barra ou que. Claro, a mí non me importa nada se ti non asumes por que debes poñer iso. Debes poñer algo ou buscar unha maneira en que a xente a quen te dirixes estea cómoda. Non? Exactamente esa é a cuestión, non? O que temos é, pois iso, que ser capaces de devolverlle a xente, non? Algo en que estea cómoda, non? E por iso, claro, eu quería rematar xa así, aínda que non sei o tempo que utilicei, pero seguro que moito máis do que debera, vou acabar dicindo que, claro, que facemos mentres non temos todas esas palabras? Fixadevos, eu digo agora, estamos continuamente buscando eso para afianzar. É certo, eu non quero deixar unha mensaxe negativista nin alarmista. Avanzamos moito, por iso dixen, desde esas mortes pasionais ao feminicidio, e que cada vez hai máis conciencia sobre que necesitamos unha palabra tan forte como esa, polo tanto, avanzamos e avanzamos lingüísticamente tamén nesa loita. Pero, mentres tanto, mentres estamos buscando, se as definimos como heroínas, se que facemos, se cal tamén, porque tamén, por exemplo, falando de outras mulleres ou tal, eu creo que tampouco as prostitutas non as podemos chamar de víctimas, non? Aí tamén temos un problema, porque sempre acabamos escurecendo a súa voz, silenciándoas, non? Mentres buscamos todos eses elementos, mentres non os temos, de onde sacamos esas explicacións? Mentres aínda non as podemos conceptualizar teóricamente, pois está claro que moitas veces quen nos dá esa resposta é a literatura, moitas veces quen nos dá esa resposta é a poesía, non? Que é esa primeira expresión, tamén as linguas é importante, esa primeira expresión de decir como me sinto, esa primeira frase de decir como me sinto, esas frases que podemos decir cando, pois iso, unha muller di, non ter quen lle un quente os pés, decía Rosalía, podemos traducir como nos poden decir iso tamén moitas persoas maiores, moitas mulleres maiores para transmitirnos, non eso, non? Exactamente igual, está iso aí detrás, non? Fixadevos que houbo mulleres xa antes que a nós, falaba aí ao inicio desa exposición de Rosalía, e volvo a Rosalía para rematar. Rosalía chegou a ter tanto impacto tamén porque rompeu os moldes esperados e fixo que tivésemos unha ollada moi distinta. Fixadevos que rompeu o que é obxectivo e o que é subxectivo, que no outro tipo de racionalización parece que ten que ser. Rompeu os moldes entre razón e sentimento, entre individual e colectivo, entre home e muller. Por iso diso, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, mais eu que nas canto, Virxe da Paloma, ai de que a terei. Bueno, non sei se o dixen exactamente así, pero vamos. Entre o tradicional e o moderno, e por iso foi unha pioneira, foi unha rebelde, foi unha incomprendida, foi unha estranxeira, por iso combateu esa denominación de poetisa, non? Pero tamén é por iso, porque nos baseamos en mulleres como elas, e nesa reflexión sobre a linguaxe, na que eu vos pediría que é o que tedes que facer para transmitirlo aos nenos e as nenas, ás persoas que tal, e que reflexionen un pouco sobre a linguaxe, sobre por que a usan esa, por que non a usan. Dedicarle un pouquiño de tempo a iso axúdanos a ser mellores persoas. Ainda que logo decidamos usala. Pois a mí non me sae, non? Cando discutes con unha e tal, eu digo coñazo e tal, e daqui non me vou sair porque isto non quere dicir nada e tal. Vale, pero ti simplemente pensa por que o dis, simplemente. E iso xa fai que
avancemos un pouquiño, non? Por iso é que precisamos algo que é fundamental, xornadas como estas, poderíamos ser referentes femininos que nos faltan e lecturas feministas. E a iso é o que temos que dedicar o tempo. Obrigada, moitas grazas, falamos despois. Bueno, moitas gracias, Goretti. Tal e como estaba previsto, nos deixaste abrallados. Solamente hai que mirar a resposta nas redes e no Twitter. Mercedes, moitas gracias por acompañarnos. Quedámonos ca reflexión que fixeche por que o uso das palabras. Dende os museos somos medios de comunicación con credibilidade. E sempre, o de credibilidade, entre comillas, porque sempre contamos a historia dos poderosos. Sempre contamos un discurso ese patriarcal. En teoría o que contamos é certo, verdadeiro, e así, desa forma, educamos as nenas e as nenos, dicindo que eso que estamos aí é a historia real que vamos transmitindo duns a outros, dunhas a outras. Curiosamente, moi poucas veces nos reformulamos como deben ser os discursos dos museos. Por eso que a reflexión, por que os museos están montados, por que os museos son como medio de comunicación únicamente un monolingüismo dende o punto de vista dos discursos de poder, tamén o deixamos aí, uníndonos a túa pregunta, que quedou aí no aire. Bueno, Mercedes, moitísimas gracias unha vez máis. Bueno, Mercedes é licenciada en Filoloxía Hispánica, subsección galego-portuguesa na Universidade da Coruña, exerce actualmente a docencia no ACPI alcalde Xosé Pixel, de Coristanco, labor que compaxina coas funcións de secretaria da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Podríamos, entre as súas obras podemos nombrar de pergaminos, follas, guanteiras, pero o importante é escuitala a ela, co cal, hoxe, vamos a calquera que queira coñecerte, xa eres dos que estades aquí amplamente coñecida, así que é máis importante escuitarte a ti que escuitarte a mí. Moitas gracias. Que gusto. Moitísimas grazas, moi boa tarde. É difícil seguirlle o ritmo e a capacidade a Goretti, así que xa anticipadas as desculpas e o mea culpa. Deberíamos de ter feito ao revés, Goretti. Ben, desde que empecé a pensar un pouquiño nesta xornada, pois confeso-vos que presentouseme a imaxe do viso. Vos coñecedes esa palabra, viso, empregastes esa, recoñecedela na vosa familia, sí? Ben, eu cada vez que penso, e cada vez penso máis, debe ser cousa de cumprir anos e soprar velas, cada vez penso máis nas miñas aboas, cada vez as extraño máis e cada vez penso que tiñan máis razóns, non? E que podían ter vivido perfectamente coa súa maneira de ser, coa súa maneira de actuar e de estar como mulleres activas no mundo hoxe en día, e aínda nos estarían dando moitas leccións, aínda que parece que como eran de outros tempos, pois tiñan que ser totalmente anacrónicas e vivir a destempo, en absoluto. Cada vez son máis consciente de que dentro de todas as cativísimas posibilidades que tiveron, foron mulleres que souberon dar pasos adiante, non? E por iso seguramente fomos vindo as demais atrás. E eu, cando penso nelas, sempre penso no viso. As dúas andaban sempre con viso, e a min era unha peza de roupa que me fascinaba, pero que non acababa de entender, porque aquilo era para tapar, para cubrir, para evitar que se vise. Pero claro, dije, pero para evitar que se vise o qué? Si total van moi vestidas. Boa parte da súa vida eu recordo as de loito, o loito non transparente en absoluto, aqueles géneros, como decían elas, non? Os tecidos non transparentaban en absoluto,
Entón non acababa de entender nunca que era o que había que tapar, non? E ademais eran enteiras, eran de tiras, non? E todo o corpiño quedaba ben coberto e logo xa viría a roupa e, non sei, era un espazo que a mí corporal que a mí me chamaba moitísimo a atención, non? E é unha imaxe que recordo perfectamente pendurada no tendal e demais, non? Ben, son pezas a fin de conta, de evitar que se nos vexa, non? Que non nos vexamos por dentro e que se vexa desde fora o que somos, non? Unha barreira para min, non? Afortunadamente a xeración mudou e miña nai nunca a recordo con viso completo, inteiro, pero sí a recordo de cintura, de media cintura. Aínda non se dera o salto de vestirte e sin máis. Aínda tiña que haber un filtro entre o exterior e o teu propio interior, non? Ben, evidentemente superouno tamén e hai moitísimos anos que non acordo esta peza na casa e afortunadamente, no meu caso xa ni siquiera me obrigou a poñer, non? Supoño que iría a paro de non transmitirme a min e ir a aproveitar para deixala a ela, non? Bueno, un pouco foi así a imaxe que me veu á cabeza relacionando coa parte desta intervención, que vou intentar que sexa breve, que vai quedar nunha presentación que se vai poder compartir e que a todos os enlaces que están aí, pois xa iredes vos achegándovos a eles e visitándoos cando poidades, non? Pero un pouco creo que o que fixeron, sobre todo, enlazando coa parte final da intervención de Goretti, o que fixeron as mulleres, facéndose donas, empoderándose da palabra na literatura, foi iso, desprenderse dos visos, permitirse a elas mesmas lerse, escoitarse, mirarse, interpretarse e, ademais, dar outro paso de contarse tamén, non? Trasladarse afora a través de poñerlle nome aos obxectos que coñecemos, pero tamén a moitos outros, a moitas sensacións, a moitos sentimentos, pensamentos, construcións de mundos, que era o que antes tamén comentaba Goretti, non? Que é tamén para o que sirven as linguas e as palabras. Para contar, sí, para comunicar, sí, pero para comunicar que? Que queremos comunicar? E aí, evidentemente, a voz das mulleres, dende hai moitos anos, desde a perspectiva da literatura, teñen dito moitas cousas, teñennos aberto moitos camiños, teñen transformado mentalidades, mundos, aínda que si é certo que se cadra non se lles permitiu demasiado que iso chegase lonxe, que chegase a nós. De maneira que aínda hoxe, en que parece que o sabemos todo, que nos chega multiinformación continuada, e, polo tanto, temos acceso ao coñecemento, aos saberes e demais, deberíamos de sabelo, de coñecelas, pero a miña impresión a nivel social e a nivel docente é que de mulleres escritoras galegas en galego sábese bastante pouco. Non sei se compartides vos esa impresión ou non, pero ás veces sábese de algunha cando de repente gaña un premio, sae no periódico e parece que, bueno, isto xa é un sobreexceso, non? Eu teño escoitado nalgún momento en que coincidiron varias mulleres escritoras gañadoras de premios e teño escoitado, carai, que agora xa parece que nada máis que poden gañar premios as mulleres, e que agora xa solamente escriben as mulleres. E digo, home, eu que neste momento son parte do Consello Directivo da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, importancia das palabras, terminoloxía que conseguimos mudar, pois non haberá máis de mellor 5 anos. E con algún incomodo de algún socio, que non lle parecía pertinente. Entendía que sí, pero que non sabía por que tiña que estar na terminoloxía, na propia nomenclatura, no logo e demais, non? Entón, bueno, pois as cousas van indo, pero neste momento, hoxe, ademais, a mañá o contrastei, de 430 e pico socias e socios, a relación entre homes escritores e mulleres escritoras é case dun 30-70%. 30 de mulleres, non chega ben, voume poñer xa así optimista, 30-70% de homes. Polo tanto, tampouco é certo iso de que agora de repente solamente as mulleres escriben, solamente, tamén xa un prexuizo que circula, solamente as editoras poñen atención ás mulleres para publicar, porque claro, como son as que leen, nada, non? É dicir, falacia tras falacia. Ben, polo tanto,
eu quero recuperar a memoria e orgullarme, ademais, de todas as mulleres que foron permitindo que os visos desaparecesen, que tomasen a palabra como ferramenta de empoderamento e tamén como ferramenta para contar o teu propio mundo, perdermoslle nós mesmos ese medo e atrevernos a facelo. E desde a perspectiva da literatura, pois eu creo que é moi evidente, aínda que non nos dean todas as canles de visibilidade para que sexamos conscientes e o poñamos en valor e vayamos dando pasos novamente. Antonte vin esta ilustración de Sabela Arias, gosto moito do seu traballo no blog de As historias de Icía e a Aboa. Son dúas mulleres de xeracións evidentemente lonxanas, con pensamentos, con construcións do mundo tamén, que teñen que ser diferentes, mas que nos contan moitas cousas que a mí, desde logo, sempre me sorprenden. Entón, claro, que pasa? Aquí isto sempre estivo en man dos homes, esa é a historia oficial, esa é a crónica dos tempos autorizada que nos foron transmitindo, e aquí, evidentemente, a muller non pintou nada importante. Claro, a observación dicía é moi serena, non? Dice, será que non foron buscar ben, porque estar están. O que pasa que, claro, hai libros que se abren nun sentido e outros que parece que os hai que abrir no outro, non? Ou hai páxinas contadas a favor ou en contra dunha, non? É dicir, aí está. Aí está. E eu penso que a parte que nos toca como desde a responsabilidade, desde a corresponsabilidade, como axentes protagonistas neste momento é recuperar. Recuperar para pôr en valor. Eu este domingo pasado, realmente sábado pola tarde, foi algo excepcional o que vivín, porque celebrouse na Coruña o roteiro das Irmandades da Fala, e grazas a ese roteiro coñecín a filla de Elvira Bau, unha mestra que axudou a poñer en marcha, no tempo das Irmandades, é dicir, a partir do 16, na Coruña, as escolas de ensino galego. Mestras que traballaron porque se pudese comezar esa escolarización desde a propia conceptualización do país, e desde, por suposto, a incorporación do propio idioma. Ali estaba unha filla de 90 anos que aquilo era unha crónica dun tempo, estábamos todos cos ollos que non daban máis de sí para abrir e casi que pedindo, por favor, que seguise, que non nos importaba que o roteiro se estendese máis tempo do previsto, porque era fundamental escoitar aquela muller como falaba de filla que recordaba desde os 10 anos o que facía a súa nai e tamén seu pai, desde unha perspectiva moi igualitaria, como empezar, por exemplo, a escribir os contos en galego para poder traballar nesas escolas de ensino galego ali en plena praza de María Pita da Coruña. É dicir, o primeiro que fixen, claro, foi xa un pouco por deformación, pero esta muller ninguén lle recolleu a memoria. Imposible, é dicir, é unha muller que está lúcida, pero que ten 90 anos. É que xa alguén ten que actuar para sentarse con esta persoa, recollerlle a memoria, recoller esa impresionante biografía dela tamén, que sufriu, evidentemente, unha perspectiva vital cronolóxica dura, pero toda a memoria que ten de súa nai e tamén de seu pai, e isto teremos que guardalo en algún sitio, non para conservalo, evidentemente, non por arqueoloxía, sino porque é a vida que nos dan a nós e que nos transmiten a nós. Entón, eu xa aproveito para dicirlo aquí e direi en todos os sitios. Por favor, que se recolla a memoria que é do tempo, é memoria do tempo tamén, non é unha memoria individual, é memoria colectiva, é patrimonio colectivo. E, por lo tanto, aí están os lugares importantes e as persoas importantes que nos falan do que realmente foi, aínda que logo alguén decidise, e conseguiuno, invisibilizalo, poñerlle o viso e que iso nin sequera se transparente. Ben, todo un traballo que hai e que temos que recoller. Eu estou convencida, temos que recollelo. É a maneira de que os fíos do tempo definitivamente teñan consistencia. Non podemos seguir construindo un futuro a base de liñas discontinuas, como nas estradas. Non, fagamos, por favor, que sexa un camiño sólido, que non quede continuamente en zonas de sombra. Está aí o seu traballo, están as súas mans, están o seu pensamento, e retomemos ese labor, poñámolo en valor e deámoslle a continuidade que merecen.
tiña recollido esta, bueno, fixen esta captura de pantalla, por se había problemas, non, a nivel de rede, algo que me parecía moi importante e que un pouco me levaba o título, non, deste encontro. Xénero, comunicación, lingua, non? Claro, afortunadamente, esta entrevista a fixo, non a coñezo de nada, pono aí, Olalla Sánchez, unha muller. Xa sabemos que non é igual que te entreviste unha persoa ou outra, que te entreviste un home ou unha muller, ou que te entreviste unha persoa, home ou muller, que este algo informado do contido da entrevista, non? Xa sí que parece unha perogrullada, pero resulta que, ás veces, pois, o coñecemento previo é escaso, non? Ben, pero que esta xornalista decidise por este titular, a min pareceu significativo, non? É dicir, relevante. Claro, que pasa cando unha muller, como le dice a Costas, que leva moito tempo escribindo, que leva moito tempo traballando, que acaba de facer unha aposta moi arriscada, fundamental, determinante na súa vida, porque ela considera que a debe facer, que é vivir da súa creación literaria e prescindir do seu traballo como abogada, que non lle estaba dando realmente nin os réditos mínimos para vivir con dignidade, pero aposta por poder ser unha escritora profesional no sentido de que pode vivir do seu traballo, non? Porque profesional, evidentemente, xa o é, non? Ben, no momento en que ela fai esta aposta, consegue premios e consegue, por fin, un premio nacional, entón empeza a ter portadas, porque xa é un premio a nivel estatal. Até agora, eu coido que fora de Agustín Fernández Paz, ningún autor ou autora nova centrado como ela no mundo da LIX, da literatura infantil e juvenil, ten o número de edicións que teñen as súas novelas. Son auténticos bestsellers. Diso nunca se nos falou até agora. Bueno, empezas agora, entón, polo Premio Nacional, o que concede o Ministerio, así chamado, concedido polo Ministerio de Educación, non? Pero a mí o que me chamou a atención disto é como ela, eu creo que isto é algo que nos caracteriza as mulleres, non? Como non asume isto como un feito individual, propio, egoísta, diferenciado, senón como algo colectivo, solidario. E como, aquí o importante, señoras e señoras, non son eu que levo un premio. Aquí o importante é que a lingua galega, desde o Ministerio de Educación se decide que este libro que eu escribí en escarlatina é o millor das 4 linguas do Estado. Por tanto, ela asume o valor para a lingua. É dicir, isto é o premio para a lingua galega que se demostra que pode estar en calquera lugar no mundo, é dicir, xogar na Champions League, non? É dicir, gustoume iso porque creo que é un pouco o camiño tamén a seguir, non? Non o do cultivo do ego individual, senón o do traballo e o reforzo colectivo, non? A sororidade. Necesitámonos todas nos necesitamos, todos nos necesitamos. E no ámbito da escrita, colectivizar é casi o primario, non? O que esperamos. Ben, seguimos sempre co ámbito da escrita, non? É fundamental como desde a literatura fomos capaces de revisitar para reprogramar ou decodificar dunha forma alternativa a oficial, a canónica, todo aquilo que se nos viña contando, non? Sería imposible seguir a pensar na mesma María Valteira, que polo menos a mí se me transmitiu como, pois, bueno, unha bailarina, pouco máis, non? A quen se lle pode ocorrer que fose tamén compositora, ao mellor, non? De cantigas, é dicir, un personaxe completamente secundario e matizado no propio corpus medieval, pois, cunha significación totalmente pexorativa, non? Negativa e de infravalorada, non? Evidentemente, unha chégase con outra mirada a María Valteira pois desde a reinterpretación que fai Marica Campo, non? Escritora ben recoñecida aquí en Lugo. Acontecería o mesmo con Circe Penélope, non? Todos temos ese imaginario que se nos transmitiu tradicionalmente, pero que evidentemente despois da lectura de Circe de Begoña Camaño será imposible volver aos mesmos personaxes, non? Dicir, non nos coñecemos, son parte da historia, xa, pero que a historia xa sabemos como se conta, quen a conta, desde que perspectiva a conta, non? Crean os clixés e logo reproducimos miméticamente. Non, se cadra eu podo parar o tempo e dicir, a ver, se cadra isto puido ser de outra maneira. Iso é o que nos permite a literatura. E desde que a muller, a escritora, cuestiona este tipo de roles que veñen xa perfectamente estereotipados, entón nacen obras que nos colocan
noutra perspectiva, non? E o mesmo que dicir de Morgana, claro, imposible pensar en Morgana, volver á Morgana de Cunqueiro, do Merlín, despois de ter lido Morgana en Esmelle de Begoña Camaño, non? É dicir, aí está a transgresión e a quebra dos modelos atemporais, non? Que temos que poñerlles unha data de caducidade e temos que dar un salto cara adiante. En calquera caso, isto ven de lonxe, non estamos tampouco en modo agora descubrímolo todo e non temos antecedentes, non temos precedentes, imos a cegas, non? Ou imos de ultramodernas. Non, no fondo o camiño está trazado, o camiño foi vindo deseñado, acorde aos tempos, efectivamente, non sempre seguramente puideron apretar o acelerador todo o que estarían capacitadas ou en disposición, mas aí temos pousos, aí temos raíces, e o importante é que haxa raíces sempre. E simplemente mencionaba dous apuntamentos por refrescar algo e sin ánimo ningún de entrar moi a fondo porque é pouco tempo, non? Pero aí estaba, por exemplo, Filomena Dato, que nese poema en defensa das mulleres escribiu: os que negan á muller intelixencia e talento, a mellor contestación, cicais que fose o desprecio. Isto nun contexto do século XIX debería de ser bastante significativo, non é o contexto de 2016, non? Ou por citar esa outra representatividade de Valentina Lago con eses dous textos libros de narrativa, no caso de Filomena Dato o ámbito da poesía e no caso de Valentina a narrativa. Rosalía xa foi mencionada, xa nos recibiu no adro, como corresponde sempre. Rosalía está en todos os sitios e un pouco que intentei recoller con todas estas iconografías é que dende aquela Rosalía en branco e negro, que eu penso que ainda estudamos todas as que estamos aquí, eu custoume, levoume moito tempo, agora xa son capaz de dicilo en público, eu degostei profundamente a Rosalía de Castro. A min a Rosalía que me transmitiron no BUP daquela era unha cousa insufrible, de verdade. E costoume moito tempo admitilo en público, tamén o recoñezo. Agora sí, porque o necesito decir. Para min realmente foi oxigenante, reparador, saber ler, aprender a ler a Rosalía. Eso aprendino na Facultade de Filoloxía da Coruña. Antes, que era unha cousa mortal, de necesidade, non? Era unha cousa, era depresiva, unha cousa insignificante, totalmente insignificante, unha palabra sen valor, a non ser que se interpretase o valor para o ámbito máis popular, visto sempre desde unha perspectiva, claro, minorizada, non? Entón, era unha cousa que non me chegaba nada. Pero, claro, cando si recibín outras claves para poder ler realmente entre liñas a Rosalía, ou ás veces explícitamente, non fai falta xogar moito coa metáfora, porque non é necesario, non? Pero entón sí que viñeron todas estas Rosalías, este poliedro, esta suma de cores, de expresividades, etcétera, que digo, claro, é que isto é outra cousa, non? Entón, bueno, pois aí está. E, ademais, lectura sempre necesaria e que ano tras ano imos comprobando como segue callando na sociedade, como segue habendo unha necesidade de afecto, de retorno, de lectura e comprensión da obra de Rosalía de Castro. E velo perfectamente, se estás no ámbito da escola, coa receptividade inmensa do alumnado. E realmente, para mí segue sendo algo casi ten un pouco de inexplicável, non? Que capacidade ten a obra de Rosalía para seguir sendo comprendida polos nenos de 2016, aceptada e querida. E se hai que mobilizar Rosalía, mobilizamos Rosalía. E a experiencia deste ano, desde a Asociación de Escritores e Escritores en Lingua Galega, volveu ser espectacular, realmente desbórdanos. É unha actividade que nos acaba desbordando, pero saber que un montón de centros de todo o país asumen o reto que lanzas de facer unha actividade de Rosalía, ben sexa en forma de enviar unha postal no caso de primaria, ou whatsappear, tuitear versos de Rosalía, iso
Iso é algo moi difícil de explicar, non? Cando ás veces parece que a sociedade camiña precisamente hacia Q, non? Do que son os valores humanísticos e do que é a literatura, da querencia, da proximidade á lingua, que é o que se nos está transmitindo continuamente. Non, é que esta sociedade non quere o galego, é que non a quere, tedes que abandonar porque non a quere, esquecedevos desa historieta da normalización, que aquí xa está todo, como decía o anterior alcalde da miña cidade da Coruña, aquí xa todos somos normais, como se unha cousa tivese algo que ver coa outra. Entón, ben, pois non, hai realmente unha necesidade de afecto e de reencontro coa obra de Rosalía, non? E é perfectamente incardinada no plan escolar máis académico, pero tamén no plan extra académico, non? É realmente a proba de que é unha autora referencial necesaria, non? E a proba tamén de que todas estas iconografías todas saben engarzar en Rosalía de Castro, pero todas son diferentes, non? É o que nos permite. Un montón de Rosalías son as que cada un de nós podemos descubrir. Ben, e logo, por ir acelerando un pouco o tempo, e o tempo tamén da exposición e tamén da historia, dende a posguerra temos personaxes referenciais mulleres que deciden tomar a palabra e facela pública. Xa non só escribir, como decía Rosalía, senón de por riba ter a ousadía de publicar e transgredir. E aí vos recollín un exemplo de Pura Vázquez con un texto dela, non sei ni se podedes ler, como se visibiliza, ou Luz Pozo ou Carme Krukenberg, ou logo a continuación Xoana Torres. É dicir, eu recordo cando conversaba con Carme Krukenberg, que ela me decía que na posguerra era toda unha pobreza, a nivel literario tamén, non? Falábame, dicíame, éramos 4, realmente éramos 4, unha por provincia, dicíame ela, non? Xoana Torres pola Coruña era aquilo como unha liga, Luz Pozo por Lugo, porque era, lóxicamente, da Mariña, non? Eu por Pontevedra, e Pura Vázquez e tamén Dora Vázquez por Ourense. Éramos as que xogábamos a liga, éramos esas, e, bueno, facíamos o que podíamos, claro, facíamos o que podíamos. Todas empezaron a publicar a partir sobre todo xa a partir de finais dos 50, non? E xa dos 60. Pero é verdade, dicía que non era difícil, non? Era moi difícil dar ese paso, non? A cando os nomes, agora xa non nos imos poñer porque igual nos vamos moito de tempo, pero a cando os nomes tedes unha hiperligazón, a presentación vai ser compartida, que leva a documentos audiovisuais, están todos depositados na páxina web da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Cada autor, cada autora, ten unha páxina persoal, aelg.gal. Ten unha páxina persoal e aí está recollida dende a súa obra, a súa biografía ou autobiografía, pode haber unha ou outra, para textos, documentación vinculada a esa autora ou ese autor. Hai un apartado de fototeca e hai un apartado de videoteca. Entón, todos remiten as seccións de videoteca desas autoras dentro da páxina da Elga. E a maioría remiten a unhas grabacións que fixemos xa hai un tempo onde as autoras respondían a por que comecei a escribir. É algo moi importante nun proceso creativo, porque non todas procedemos da mesma orixe, do mesmo interese ou da mesma motivación. Entón é importante, e isto vai nos levar tamén logo á importancia da lingua, de convivir, de ter próxima a lingua, é importante, por exemplo, escoitar a Luz como ela non chega á escrita en galego de maneira inicial, non chega nin motu propio. Ela mesmo me explicou que ela chegou grazas a Manuel María. Foi el que, despois da primeira publicación dela en castelán, que tivo moi boa acollida, que lle dixo: Luz, realmente hai que escribir en galego, necesitamos autoras en galego, e ti pódelo facer. E ela está moi agradecida porque foi precisamente a man de Manuel María quen a conduciu a escrita en galego e a publicación do primeiro poemario. Pero ela chega primeiro ao castelán, claro, porque era a lingua que escoitaba de comunicación familiar, a lingua próxima, a lingua de afecto, a lingua de familia, era o castelán. Que pasa? Que Rosalía de Castro estaba na casa.
os pais sabían mesmo un montón de poemas da Rosalía de memoria, e era unha forma de comunicación polas noites despois da cea. Botar un ou outro, algunhas coplas ou algúns poemas de Rosalía, e ela sabía, tiña a lingua impregnada a partir de Rosalía e tamén de Curros Enríquez, que era unha das lecturas favoritas do pai. É dicir, como ela dá o paso para escribir en galego? Non esquezamos que asumir unha lingua ou outra tamén é unha aposta é un posicionamento clarísimo, evidentemente, non? Iso conleva moitas explicacións, moitas preguntas e moitas respostas tamén. Non é igual de cantarte por unha lingua ou por outra para facer o teu proceso creativo, non? Toda a túa obra. Pero onde estaba a orixe? Pois precisamente en Rosalía. Mayoritariamente en Rosalía e logo tamén en Curros, pero non na familia, non? E no caso de Krukenberg non estaba na casa, esa lingua non estaba na casa. Donde estaba a lingua? No ambiente dunha parte de Vigo, da súa cidade, e no caseiro que atendía unha parte das propiedades da familia. Foi quen lle aprendeu a lingua e foi a partir de aí onde tomou as palabras que necesitaba para expresar o que quería. Son procesos de construción e de reencontro coa lingua de maneira diferente. Logo, noutros enlaces que hai, conforme vai andando o tempo, imos a toparnos coas xeracións máis novas que onde van ter o reforzo da lingua? Onde pensades que poden ter? As xeracións máis novas. Na escola, todo o proceso de escolarización, dende a escola, primaria ou secundaria, ou incluso e sobre todo a partir dos autores do 90 na formación universitaria. Moitos proceden do ámbito da filoloxía, pero moitos o recoñecen que a lingua non lles viña da casa, viñalles da escola. E esa foi a lingua que elas enlazaron para tamén explicar como reconstrúen o seu mundo propio, persoal. Por que quería comentar isto? Porque volve un pouco tamén ao fío do inicio. Pensemos neste momento. Hai outras que apelan a referentes máis recentes, non Rosalía, que tamén. É moi curioso que case sempre está Rosalía aí como unha voz en off, pero apelan a outro tipo de referentes moito máis próximos. Entón, aí temos outra vía de incorporación. Pero onde temos un idioma con unha presenza no ámbito educativo, é dicir, como lingua de escolarización. A onde eu quería ir? Claro, neste momento, a escolarización como lingua de acceso ao coñecemento máis limitado do que nunca, desde logo, máis do que en ningún momento do tempo que supostamente vivimos en democracia. Está realmente está penalizado directamente de áreas do saber, todo o ámbito científico, e se vamos a franxas etarias, no ámbito de infantil, especialmente no ámbito urbano, os nenos neste momento témolos contarlles un conto porque non teñen vocabulario. Entón, continuamente están preguntando e que é? Que é? Porque non teñen vocabulario, non entenden o conto. Falamos de completamente xordos. Nin escoitan. Moito profesorado xa se daba conta, está o dicindo en público, que curso infantil. É unha lingua allea, totalmente estranxeira e alonxada. E que, ademais, non ten valor en ningunha outra parte do seu contorno. Se non o ten nos seus libros, nos seus xogos, no seu mundo audiovisual, televisión, debuxos, bonecos, etcétera, etcétera, que referentes van ter para escribir, para ser os futuros escritores e as futuras escritoras dentro dun tempo? Esa é a pregunta que eu hai xa algún tempo que me fago, non? Non van ter a lingua como en moitos casos, como lingua inicial. Non a van ter como un reforzo de saber, de coñecemento, dende a escola. Non o van ter nos seus círculos de relación social. Que escritores en lingua galega imos ter á volta dunhas décadas? Vai ser difícil. Vai ser difícil, non? É dicir, neste momento, as escritoras que están creando están sendo os referentes que van ter as próximas que han vir, non? E os próximos tamén. Entón, é curioso ver con todas elas como foi ese proceso de quero escribir, quero publicar nesta lingua e desta maneira. É atranco sobre atranco.
E hoxe non estamos para nada alleas tampouco a moitos deses atrancos e temos uns están superados, pero outros novos tamén se nos van incorporando. Bueno, aí tedes un enlace concretamente a este poema de María Mariño, pero esta é unha versión cantada porque non temos testemunho dela. Isto é algo do que tamén dá para reflexionar, é dicir, que pouco esforzo fixemos en recuperar o que eu mencionaba antes. Memoria, ben fose literaria, ensaística, audiovisual a partir do momento en que se puido, ou de grabación sonora simplemente. Que pouca precaución e canto material que necesitaríamos hoxe, como auga de maio, ter para asentar eses piares, eses referentes, canto se nos foi aló. É dicir, temos realmente traballo no que poñer as mans inxente. Ben, antes xa mencionaba a Xoana Torres, podedes escoitar este poema tan significativo de Xoana na súa propia voz tamén. Eu tamén navegar. Outra revisitación de Penélope, como comentábamos ao principio. Ben, logo xa recollín así algúns exemplos, digo vos un pouco os enlaces que vos quedan aí, a partir da posguerra, como a muller se foi incorporando á escrita, como foi diversificando os discursos, as temáticas e como foi, claro, como antes decía, como principio básico e fundamental que decía Goretti, como foi transgredindo, como foi molestando para poder dar un paso adiante, había que pisar o anterior. E iso fixeron, e iso consta no noso sistema literario. Aí tedes María Xosé Queizán, que ademais saíuse do ámbito estricto, restringido, xa tolerado da poesía. Non, hai que abrir. Temos que entrar no ensaio, temos que entrar no teatro, autoras de teatro, temos que entrar na literatura infantil e juvenil, dicir, non hai ningún ámbito no que non poidamos estar, no que non teñamos algo que dicir. E volvendo un pouco á relación lingua e literatura, claro, son fundamentais, non existe unha sin a outra, non falamos de literatura galega se non temos unha lingua que é a que nos permite crear eses corpus literarios. Tedes un poquinho de auga? Vale, así non bebo pola botella, igual. Ben, un pouco logo a partir deste momento falábamos da diversificación, de como intentar facer crear desde unha perspectiva completamente aberta e plural. E, como estaba dicindo, lingua e literatura camiñan xuntas, precísanse, desde logo. Ineludiblemente, eu penso que se nalgún ámbito se conseguiu consolidar a lingua e chegar a un ámbito de normalización lingüística, se podemos decirlo así, neste país foi na literatura. Hoxe en día podemos ler, podemos acceder realmente desde o uso da lingua a calquera xénero, a calquera temática, disciplina, prácticamente. É dicir, non está evidentemente todo conseguido 100%, pero desde logo o nivel de diversificación sí que foi moi superior a calquera outro ámbito. Ben, recollín tamén aquí algúns exemplos de escritoras que, sobre todo, aquelas que perdemos por inxusta cronoloxía vital tan cedo como foron Luisa Villalta ou Xela Arias, a min dame certo terror, digo así claro, a que isto se esqueza. É dicir, son obras, somos moi dados a cuantificar todo, entón, se teñen pouca obra, pois parece que xa teñen menos valor. Pasou con María Mariño, porque, bueno, claro, agora non vamos a empezar a debullar aquí todos os prexuizos, algún foron saindo, pero con María Mariño foi moi cuestionada. Cando se dedicou ao ano das letras galegas, pois haberá, hai moi pouco, non comprobei, pero debe de haber 4 anos ou por aí, como moito, 5, 6. Bueno, pero cales eran os cuestionamentos? Home, que solamente tiña o libro publicado en vida. Eu coido que a Díaz Castro pasou outro tanto. Non escoitei que fose un problema, que fose un impedimento para que tivese un día das letras galegas. É curioso, non? Ademais, claro, é que, bueno,
Seguramente non o escribiu ela soa. Non parecía que tivese capacidade formativa e intelectual suficiente para escribilo ela soa. Seguramente que o escribiría ou andaría perto algún home, algún poeta moi recoñecido. Ela soa, é dicir, bueno, claro, cando se dá un paso ao frente é cando se ve como saltan, claro, todas estas faíscas que están latentes, non? Ben, en calquera delas tamén tedes enlaces ou ben a súa propia expresividade ou ben a algún texto delas, non? Bueno, no caso de Pilar Pallarés, pois, efectivamente, continúa producindo, non? Ainda que a un ritmo lento, moito máis lento do que moitas quixeramos, non? Porque precisábamos ler máis dela, pero cada creadora ten os seus tempos e ela, evidentemente, ten o seu, pero aí está como unha das voces renovadoras a partir dos 80, non? E máis era moi curioso cando se falaba, por exemplo, na Coruña do grupo de Amor e Desamor, a calquera lle saen un montón de nomes de homes. Pilar Pallarés, eu boto a máis en falta que acorde nomeada, non? Ben, e xa a partir de aquí todos empezan a ser referentes das xeracións que viñeron a partir dos 90, onde efectivamente temos unha xeración con un maior valor formativo desde o plano lingüístico, tamén literario, pero no lingüístico vese perfectamente, pero iso sí, cos referentes nas que viñeron antes, nas que estiveron antes e nas que escribiron antes. E antes significa na década anterior ou nas décadas anteriores. Aquí realmente, e volvo a insistir, creo que é algo moi propio de nós, ese afecto e esa necesidade de procura interxeracional é bastante palpable. Non é sempre en todos os casos, pero sí é palpable que haxa ese coñecemento, que haxa esas lecturas, non? Eu recordo, por exemplo, a María do Carme Krukenberg lía as novas, gustáballe e necesitaba ler as poetas novas, quería saber que lles preocupaba e como se expresaban. Non hai ese afastamento que parece que ás veces o salto xeracional obriga, non? En absoluto. E concretamente hai pouco, falando con Luz Pozo, tamén, dicía, xa non todas, non podo seguilas a todas, pero sí que hai algunhas e daba nomes concretos, sobre todo poetas neste caso, que lle interesaba moito como estaban escribindo, non? Ben, aí recollín casi até das máis mozas, non? Como pode ser Rosalía Fernández Rial, con 20 e poucos anos e cunha trayectoria poética realmente admirável e moi louvada, non? En todas elas aparece algo moi importante, que estaba tamén aquí dende o principio, non? Que é a escrita como necesidade de comunicación, pero de comunicación persoal, claro. Eu vexo así. Algúnha di, eu non concibo o meu mundo sin a escrita. Necesito transmitilo así, non? Non só enredar coas palabras de maneira inocente, senón porque aí é onde logo eu me explico a mí mesma, non? Son moi interesantes e calquera das achegas que elas nos fan. Ben, eu creo que nos últimos anos, evidentemente, para contribuir ao papel visibilizador da muller escritora e, polo tanto, do pensamento, da construción do pensamento desde a muller, foron importantes non só para a obra da muller, evidentemente, tamén para a dos homes, non? E cuantitativamente sempre a cousa vai ser máis desproporcional, os premios literarios, non? Mais tamén aquí sempre saen os resortes dos prexuizos, ves? Xa non te podes presentar, porque ahora xa solamente gañan as mulleres. E, ademais, as mulleres que escriben en clave feminista. Teño yo oído algún home, non? É dicir, tontería presentarte o concurso, porque, total, como xa se presenten algunhas das que están escribindo por esta liña, van gañar. O sea, os xurados son homoxéneos e todo é a la carta, non? Nas bases está a la carta. Bueno, pois non é así, e logo, se un vai seguindo as obras gañadoras, pois xa se dá conta de que, efectivamente, vai ser que non, non? Vai ser que non. E tamén coloquei intencionadamente esa fotografía de Rosa Neiros, porque, bueno, vedes que ten 2 premios na man, tamén fora moi criticada por cometer a ousadía de presentarse con 2 obras diferentes a 2 premios, concedidos neste caso pola mesma editorial, pero eran 2 premios con categorías diferentes, non? Entón, tamén houbo rexouba, claro, porque xa está ben, iso xa é querer copar todo, non? Que clase de non sei, de egos, non? Xa está, a un vale, pero que te presentes a 2 e que gañes os 2 dos 3 que había. Bueno, pois, efectivamente, insisto, é o que sae cando damos pasos adiante, non? Se estamos quietas, efectivamente, todo funciona e todo está en orde. En canto a algo desequilibra o sistema,
Entón, pois aí aparece, non? Ben, e logo mencionar o papel que eu tamén presinto, que sempre fica en segundo ou en terceiro lugar ou no último chanzo da escaleira, non? Na muller a hora de construir tamén discursos para os máis novos, para as máis novas, para crear público lector, porque é o que necesita un sistema literario, non? É dicir, crear e formar os novos lectores e as novas lectoras, non? E, bueno, aí está a Fina Casal de Rei, que parece que cando se fala neste país de premios nacionais de literatura infantil e juvenil solamente hai homes. E non, hai máis que homes. Estamos moi garbosas de todos os que temos, pero tamén está Fina Casal de Rei e agora Ledicia Costas. Parece que empezamos a equilibrar, non? Que ten de importante para a literatura e para a lingua, evidentemente? Pois, por exemplo, recollemos aí algunhas portadas deste original en galego de Fina Casal de Rei, traducido a varias linguas, claro, evidentemente. Esta é a maneira de internacionalizarnos, non? Desde a literatura, a túa lingua viaxa polo mundo, con esa maravillosa ferramenta da traducción que nos permite, que nos facilita, que media para que esteamos en calquera outro sistema literario e cultural, non? Ben, incorporación a listas de honra internacionais, IBIS e demais, non? Este é o camiño da posta en valor da literatura e da lingua sempre, non? E a exploración de novos territorios en permanente e continua construcción, ben sexa no ámbito da investigación, do ensaio, pois no caso de Pilar García Negro, desde logo, si esta boa parte de revisión ou de relectura moito máis xusta e coherente de Rosalía de Castro, pois, desde logo, debemos ya a Pilar García Negro, non? Bueno, moi recentemente, pois, o caso de María Solar tamén con ese recoñecemento no premio Lazarillo, por exemplo, non? É dicir, un pouco por sintetizar, eu creo que se non estamos, a escuridade tería sido moito maior. Agora andaremos con luces con períodos de luz e períodos de sombra, non? Pero, desde logo, o que é incuestionable nunha perspectiva así diacrónica moi rápida, moi inmediata, é que a voz da muller expresada en literatura renova e supera as temáticas convencionais, non? Evidentemente incorpora unha visión do mundo que está aí, que a temos e que, se non é pública, pois seguirá no ámbito do cuarto privado, do espazo limitado, non? Individual, en absoluto. Precisa ser socializado como calquera outro, non? Está a literatura como un compromiso social, evidentemente, non? A escolla de escribir en galego, como antes comentamos, é un compromiso. Di moitas cousas, abre moitas portas e non nos esquezamos tamén as pecha. Porque a eterna pregunta é cando vas a empezar a escribir en castelán? É dicir, cando te vas facer maior, non? Xa está ben, estou para empezar, principiantes, ben, pero mira, as cousas en serio de verdade, cando vas ser capaz de chegar, non? Esa é unha pregunta continua, non é exclusiva para as mulleres, pero, desde logo, afétanos, non? E, evidentemente, escribir sobre determinados temas, ben o saben algunhas autoras, molesta, incomoda, censura a hora de ver a luz eses traballos, a hora de forzar opacidades por parte de xurados. Iso non somos inocentes, está aí, verdade? Está aí. Por lo tanto, literatura, por suposto, intervención e compromiso social moi profundo e con consecuencias. Percíbese claramente a herdanza da escrita literaria, de toda, nominalmente das mulleres. Temos referentes para os que, se acaso, o que precisamos é unha maior visibilidade, non? Por iso tamén os esforzos desde a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega en todo o que sexa posible trasladalo sempre, reconvertelo en formato audiovisual accesible, públicamente, gratuito, desde a web, non? Porque hai que estar, non? Se non tes outros focos, este hai que telo, é irrenunciable, non? E logo, por suposto, claro, que nos faltaba, non? Porque parecía que as mulleres, pois, home, o de escribir xa lle chegaba, o de publicar xa onde vas, pero ainda por riba de protagonizar as obras,
iso sí que xa, donde estea un bon protagonista masculino, verdade, pois o resto facemos o coro, non? E entón, evidentemente, deses 5 ítems recollín a unha mostra cos enlaces correspondentes, non? Terreos que até ese momento non se podían explorar, como precisamente o entorno da casa, que pasa na casa, que pasa na familia, había que superalos, non? Había que traer todas as visións que realmente son as que representan a xustiza social, non? Desde todas as ópticas, desde todas as ópticas, non? E ás veces tendo que soportar unha ferocidade por parte do sector da crítica moi importante, como é o caso que aquí poño de María Raimóndez, pero que, sin embargo, a obra é recoñecida, é valorada, é prestixiada e circula polo mundo traducida a moitas máis linguas das dúas portadas que eu recollín aquí. Porque tamén está en italiano e estaba agora preparando ainda tamén algunha nova edición. É dicir, o valor da obra fora de prexuizos está aí e, por tanto, está no mundo. E está no mundo como unha obra escrita originariamente en lingua galega. Ben, e como compromiso social, tamén están recollidas dous vídeos, tanto de Marta da Costa como de Ledicia Costas, que falan ben diso, de como asumen a súa obra como unha perspectiva de conciencia. Isto non é inocente, non é un xogo inocente, é unha aposta moi segura, moi convencida. Ben, en relación a aquele último punto que antes indicaba, como a muller, a parte de tomar esa parte activa como escritora, é tamén obxecto de atención, como protagonistas ficcionais completamente ou como reconstrución dos fíos do tempo, con algunhas portadas escollidas así un pouco de maneira diversificada, de todos os xéneros literarios. Ben, para rematar e concretar, sobre todo para trazar o camiño, porque iso é o que nos toca. Tarefas pendentes, moitas máis seguro. Eu creo que aquí temos dúas polas fundamentais. A invisibilización. Seguimos, no fondo, carentes de luz, de espazo suficiente onde falar, onde escribir. Realmente, se vos fixades, agora mesmo, nunca tan baleiro estivo o espazo, por exemplo, xornalístico, de presenza da literatura, en do XIX. Era moito máis fácil ler poemas, pequenos relatos, na prensa do XIX, galega, en galego, do que hoxe. As seccións esas que chaman de cultura, valorade onde está a literatura galega, onde están as escritoras. A min cústame velas. Nos medios audiovisuais, mesmo na televisión pública, onde están os espazos dedicados ao ámbito literario, ao libro, a coñecer os escritores, as escritoras, igual que os de todas as outras artes. Polo visto, iso non é o que demanda a xente. Habría que sabelo se se lle ofrece, se logo se demanda ou non se demanda. Aquí xa ten habido algúns poucos casos, poucos exemplos, pero algúns sí, dedicado ao libro, por exemplo, ou a entrevistar a escritores e escritoras, se cada terían moita máis demanda se os puxesen en horarios que non fosen case obscenos, pero non houvese que facer un sacrificio inhumano de non dormir, non descansar, para poder velo, claro, pero ben, apostemos, probemos e despois xa sacaremos conclusións, de momento, desde logo, non están, E a invisibilización, a parte da non presenza, así como temos sobre exposición de algúns temas, non de moitos, de algúns, independentemente de que che interesen ou non, pero acabas sabendo de cousas que non che importan en absoluto, desta non hai opcións, pero logo tamén non debemos esquecer eses 3 factores que eu observo son realmente puntos débiles, como é que, se vos mirades a dirección editorial, eminentísimamente masculina. Iso sesga a decisión de entrada ou non nun catálogo editorial. Está claro, E notase perfectamente, ademais, as diferentes sensibilidades que pode haber entre uns catálogos editoriais e outros. A superación da masculinización do canon e do propio mercado tamén. Porque parece que comparar un libro escrito por unha muller ten que ser escrito dunha maneira determinada.
está xa marcado, non? Este ten que ser desto, ten que ir desto, ou ten que falar desto, non? Ben, e logo comentaba antes, non? Pois a necesidade de crear, de cubrir esa carencia de espazos de visibilidade que hai a nivel de comunicación social. E a outra tarefa pendente, claro está, e ben o recolle nese hiperligazón de Marga Romero, é a posibilidade de optar pola escrita como unha profesión. É dicir, esa decisión que antes falábamos de Ledicia Costas e que neste país só puderon achegarse a ela e non mantela siquiera, ademais no tempo foron un par de homes, pero ben, Ledicia está tentando que iso se convirta efectivamente na súa profesión, escritora. Por lo tanto, é importante, é importante, porque o de ter que estar escribindo sempre casi que as agachadas, aos tempos roubados, cando a ver se agora podo, a ver se agora non sei que, quitándolle o sono, o cuidado da familia, non sei que, realmente é ben diferente de poder facer diso realmente a túa forma de vida plena, non? Ben, e máis nada, douvos as grazas, e se antes empezábamos con aquela imaxe, con aquela creación artística de Sabela Arias, pois penso que esta outra de Vicky Rivadulla, de Muxía, é bastante metafórica do que queremos, do que necesitamos e do que procuramos. Moitísimas grazas.
que a sesión comunica xénero. Neste caso, tócame presentar, e é un placer para min, presentar a Luz Darriba. É o primeiro de todo muller, é activista cultural e artístico onde a Sasha. He de dicir que das primeiras cousas que coñecín de Lugo antes de coñecer calquera cousa foi a túa obra. Luz Darriba nada en Montevideo, é profesora de artes visuais, estudou Belas Artes, Filosofía e Letras na Universidade de Buenos Aires, realizou máis de 250 exposicións colectivas en Argentina, en Uruguai, en Brasil, en España, en Portugal, en Francia, en Alemania, en Italia, en Xapón. Recibiu máis de 50 premios internacionais e bolsas de estudo en un innumerable número tamén de países. En 1999 comeza a traballar no proxecto Cúmulum, rodeou a muralla romana de Lugo cunha estrutura metálica forrada con 500.000 de libros. Esta obra é a primeira dunha serie de ideas de intervencións en monumentos públicos que leva desde entón facendo realidade. Este mesmo proxecto, o proxecto Cúmulum, constituíu o punto de partida para que a muralla romana fose declarada pola UNESCO Patrimonio da Humanidade en novembro do ano 2000. Entre os seus proxectos cabe destacar tamén Enlibramiento, na Porta de Alcalá de Madrid, Banco de Libros, no Pabillón de Cristal da Casa de Campo de Madrid tamén, Patchwork, na emblemática Praza do Obradoiro de Santiago de Compostela, os sinais, intervindo os semáforos da cidade de Lugo con iconas femininas, un tema que agora está de máxima actualidade e nos reivindicamos que hai 10 anos que xa fose unha acción túa. Actualmente traballa en diferentes proxectos de macroinstalacións dentro e fora de España, preside a Fundación Cúmulum e colabora con diferentes publicacións como Efeminas, que foi unha delicia tamén falar con Micaela. Deixo vos entón con Luz Darriba. Moitas gracias, Luz. A ver, vou poñer aquí. Prefires, sí? Sí, aquí estou máis. A ver. Ai, xa fixen aquí lío. Pilar. Sacou. Nada, non perder o Quería medo. levantalo. Queres levantalo? Entonces levantábamolo. Espera. No, esto es para elongar. Es aquí, pero estos son... Bueno, a ver, se non... basta con este ou que? Ou este non furrula? Ah, sí. Estaba eu tratando con él. así. Así, sí, vale, moi ben. ¿Estás como así? Sí, bueno, que tal? Eu encantada porque con estas dúas mulleres que pasaron antes, pois aprendemos moitísimo. Eso do que se trata, de aprender, de ter nais e irmás simbólicas e ir pasando de unhas a outras, os coñecementos para crecer, que é o que vimos facer aquí, despois de todo. Ben, mirade, eu quería falar do síndrome de indefensión aprendida, porque, como sempre me gusta ollar detrás no backstage das cousas, non por poñerlle un nome, senón por entender que o que pasa cando unha muller é maltratada é a pouca comprensión que recibe en xeral da sociedade, do seu entorno máis cercano e da sociedade en xeral, non? Pero é algo tan común, pasa continuamente e pasa en ámbitos que non deberían pasar, porque son ámbitos de xente que foi a universidade, que ten unha cabeza que se lle supón ampla e tal, e os comentarios que escoitas ás veces son verdadeiramente tristes, non? Cousas como, por que non fixo tal cousa? Como atura tal? Como non é capaz de sair daí, non? Ou seja, o de victimizar novamente as víctimas. Entón, eu busquei información psicolóxica, sinto, pero veño de Villafroy, entón nos todo o levamos a ese terreo,
para ver se me podía axudar un pouco a min mesma, porque eu, confeso aquí, tamén fui unha muller maltratada, nunca o digo, porque cando o digo a xente me di, pero ti, co carácter que tes, como se tivese algo que ver, é que porque non entendemos, de verdade, non entendemos cal é o verdadeiro espírito do maltrato e o que pasa para que caigamos nesas situacións, non? Entón descubrín un psiquiatra estadounidense, como non, Martin Salinger, que estudou e puxo o nome ao síndrome de indefensión aprendida. El fixo probas con cans, sempre son os cans os que levan esta parte da historia. Meteu dous cans, un en gaiolas, un recibía unha corrente eléctrica todo o rato, o outro tamén, pero un deles podía, se quería, cortar o fluxo eléctrico e non recibila máis. E así os tivo, non se sabe canto tempo, pobres cans. O caso é que o que non podía cortar a corrente eléctrica empezou a modificar o seu comportamento, a sentirse o que sería se fose unha persoa desamparado, desprotegido, feble, triste, arrinconado. E o outro non, o outro pois non modificou nada, tiña a súa enerxía de sempre. Entón o que fixo o psiquiatra foi dar unha volta e facer que os dous poideran cortar a corrente eléctrica. E que pasou? Que o canciño que de primeiras non tivera a oportunidade de cortar a corrente eléctrica, aínda que nese momento podía, non o fixo. Bueno, eu creo que hai moito para entresacar de aquí e para explicar bastante de como é esa, eu chamolle arañeira, onde nos metemos, onde calquera de nós, sin importar a condición, a cultura, a idade, nada, ningún feito diferencial, calquera de nós pode caer nela, porque o síndrome de indefensión aprendida pódese inducir. De feito, estamos vendo, porque somos mulleres, nacemos mulleres, entón xa temos un karma determinado dende o berce, que sufrimos o síndrome dende pequenas, porque dende pequenas estamos acostumadas, entre comiñas, a unha serie de cousas que non deberían ser aceptadas, pero son. Entón, bueno, o síndrome non só ataca as persoas individuais, senón as sociedades. É evidente, non? Por exemplo, non sei se vos lembrades de algunha película que poideras ver da Segunda Guerra Mundial, por exemplo, non? Onde se ve que, bueno, a lista de Schindler, por exemplo, hai moitas, non? Onde se ve que as familias xudeas van ás cámaras de gases, supostamente, pois sen ningún tipo de resistencia. Evidentemente, o inimigo era feroz e desapiadado, non cabe ningunha dúbida, pero ás veces nin siquiera se intenta facer nada para, aínda que che maten de todos os xeitos, pero unha resistencia, unha rebeldía, un berro de último momento, non? Eso non se vese en casos individuais, evidentemente, en todas as partes, pero non se ve masivamente. Aí é onde se concorda que a xente a sociedade, en realidade, esta parte do pobo que sufriu o xenocidio, que non foron somente xudeus e xudías, evidentemente foi moita máis xente que non colaba co réxime nazi, queda de tal maneira desprovista da súa entidade persoal, da súa vida, que non concibe que como canciño, que poida facer ningunha outra cousa agás ir cara a morte
porque é o seu único destino. Por suposto que deste síndrome, o máis importante que hai que saber é que se sae, millóns de mulleres o día saen de él, e se sae, como dixeches algunha de vos, con empoderamento, basicamente non tratando as víctimas como se fosen estúpidas, que moitas veces é o que se fai, ou ignorándolas ou considerándolas torpes. Xa bastante vergonza de por sí produce o ser víctima, produce vergonza, produce culpa. É algo moi difícil de comunicar aos demais o que te está pasando, porque é difícil que te comprendan, é difícil que a xente verdadeiramente faga un acto de entender, pero de entender, para entender. Os humanos estamos acostumados a que nos ten que pasar algo a nós para verdadeiramente entendelo, non? Se non entendemos, pois, daquela maneira. Entón, bueno, evidentemente vemos estas situacións en montóns de sociedades soportando regímenes totalitarios. Non vamos a falar aquí deso, son moitos neste país de países durante 40 anos, sen ir máis lonxe, non? Pero hai unha cousa importante que eu rescatei lendo a Hannah Arendt, que a coñeceredes seguramente, cando ela foi moi discutida, cando por pedido do New Yorker foi a cubrir a noticia do enxuizamento de Eichmann en Xerusalén. Ela escribiu a banalidade do mal. O fiscal, a opinión pública, todo o mundo, falaba dos xerarcas nazis e dos nazis en xeral como a monstruos. O monstro está aloxado de nós, o que falábamos. Isto non ten nada a ver comigo, isto está fora. Pois ela elaborou unha teoría moi discutida e moi aplaudida por outra xente, que dicía que esas persoas non eran monstros, eran cidadás que actuaron de acordo a unha ideoloxía salvaxe, a unha ideoloxía xenocida, pero que eran persoas normais dentro dese sistema, non? Claro, evidentemente iso tocou moitísimas sensibilidades, non? Porque si un réxime que produciu tanta morte, tanta barbarie no mundo, estaba formado por persoas normais, que lle quedaba a sociedade alemana, que votou maioritariamente ese réxime e o apoiou durante anos. Iso é algo do que creo que para reflexionar e para pensar, porque as feministas, creo que concordaremos, pensamos que os maltratadores non son monstruos. Os maltratadores son fillos normais dun sistema normal que é o patriarcado. Entón, entender as relacións que se establecen, volvemos ao tema dos canciños de Salinger. Por que as mulleres que están metidas en estas historias, que podemos ser calquera de nós, repito, por que non reaccionan? E non reaccionan basicamente porque vivimos en unha sociedade que fomenta que as mulleres somos ciudadanas de segunda, de cuarta ou de non sei que nivel, ás veces de ningún, invisíveis en moitos casos. Non contamos nin a lingua, xa falachedes vos deso, non vou incidir máis. Entón, todo iso vaiche preparando dende nena para que vayas casi soiña a meterche na trampa para osos, non? Bueno, nada, aquí falaba un pouco de Fromm e de Frankl,
pero eso xa o veredes despois, porque me gustaría máis que eu estar aquí falando moito, escoitarvos e poder facer un pouco de interactuación, non? Mirade, si vos digo algo que a ver se o atopo, vou vos poñer un exemplo de o síndrome nas sociedades, non? Si vos digo, por exemplo, a ver se adivinades de que falo. Desafiuzamentos, paro insoportável, traballos precarios, contratos lixo, preferentes que arrasaron cos aforros de toda unha vida, subordinadas, corrupción, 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 lei mordaza, LOMCE. Eu acredito que nós tamén estamos sufrindo como sociedade un síndrome do que non nos damos conta. Porque as reaccións sí que as hai, evidentemente, claro que as hai, pero cantas, maioritarias. Non, a mayoritaria é a que se queda na casa o que lle gusta o presidente porque é a xente que non causa problemas. E nós, pois, temos medo, nos bombardean dende os medios, e xa non falo de partidos, falo de políticas, dun sistema que sabe sacar a relucir os medos que están dentro de nós, os fantasmas que están dentro de nós, nos sentimos culpáveis, fomos sinalados co dedo, así, vos tedes a culpa, vos cargaches de vos o estado de bienestar, vos viviches por encima das vosas posibilidades. E que pasou? Canta xente creeu eso? Moitísima. Eu atopei así de xente coñecida, xente pensante que dicía, non, pero a verdade é que nos pasamos un pouco, non, pero a verdade é que a verdade era que o banco te chamaba todo o día para ofrecerche un montón de créditos para calquera cousa inagotáveis, ou eras ti que querías mercar non sei que e ir non sei onde, ou foi algo que verdadeiramente foi imposto. Entón, se os sufren as sociedades, sufren os individuos tamén, non? Eu fixen así como unha pequena reseña de como se vai, que xa sabedes e xa coñecedes, pero que me parece importante para a xente que forma a outra xente, de como se vai instalando a cousa, non? Bueno, primeiro xa sabedes, flores, mensaxes a todas horas, eloxios mesmo desmedidos, declaracións grandilocuentes, amores a tumba aberta, sen ti non son nada, si ti me dis ben, deixo todo. Cando comenzamos a sentir no bandullo as bolboretas, eu sempre recomendo Almax ou Omeprazol. Sí, son cousas as que poucas nos resistimos porque nos meteron no corpo a necesidade e na mente o mandato. Ou seja, a muller que o amor non se asoma non merece chamarse muller, non? É soamente unha vez, se ama na vida, e non vai a ser o demo que xusto teña que coincidir con esta, eu con estes pelos, e tan pouca predisposición para aturar o xarope de palabras e pensamentos. Imos a ver que pasa, darlle a oportunidade ao cupido que, aínda por riba de andar pola vida en coiros, as máis das veces ten unha puntería desastrosa. Entón, compañeiras, cando chega este momento, podémonos dar por jodidas, así de claro. En todos os sentidos. Supoñamos que non somos expertas en trampas para incautas, porque aínda non nos tocou un supermacho alfa deses que nos van cambiar a vida, que nos van facer chegar a lúas en naves espaciales en retorno. Somos noviñas ou estamos desexosas de amar, o que en sí non ten nada de malo, evidentemente, non? E aceptamos a primeira falta, saltamos o primeiro sinal, a que se van, non? A primeira que ven logo dun período de abrandamento, con palabras de libro, como ti es o mellor que me pasou unha vida, non quero nin pensar en se che perdese, se me deixas me mato, cousas por ese estilo que son harto coñecidas. Cando estaba escribindo isto, lembreime dunha novela moi emblemática
da miña época de nova, unha novela de Ernesto Sábato que se chama O túnel, que seguramente moitas liches. Eu lina no secundario. Agora, a verdade é que non soportaría pasar do segundo capítulo por moitas razóns, porque xa derrubei moitos mitos patriarcais polo camiño, non? Bueno, pois aquí o protagonista, que se chama Juan Pablo Castel, que é un escuro pintor solitario, coñece a unha muller maravillosa que lle cambia a vida, que é María Iribarne, nada que ver con Fraga. Como non, pois como era o mellor que lle pasara na vida, efectivamente, non ten mellor idea que matala. Sen máis, teñote que matar, María, ou seja, lle pon as mans a foga, como se fose un imperativo, non? Entón, a literatura, o cine, a vida, están cheos de historias como estas, que non disminúen co paso do tempo, desgraciadamente. Bueno, xa sabedes o que pasa, bueno, eu son moi cinéfila, costame moitísimo atopar películas que falen dos nosos problemas. Non existen, prácticamente. É que non as hai. O sea, as poucas que fan algunhas mulleres e as poucas que fan algúns hombres, pero non hai películas que traten de verdade do que nos pasa ás mulleres. Bueno, cando chegamos até aquí encontramos na segunda etapa, xa aprendemos a aguantar cousas que non tiñamos que aguantar, descoñecemos os sinais ou corremos un estúpido velo, entón acabou o caramelo, a melaza, as flores roubadas nos xardíns de Quilmes, non sei se está Ana por aí, esta outra novela, ela sabe de que vai, e comenzan os insultos, as descualificacións máis ou menos veladas, as presións para desfacer a nosa vontade. Se non fuximos a primeira, agora as posibilidades se acoutan. Non maquilles así, que vas como unha porta, mellor así, sinxela, cara lavada, puta, pero para min. Máis elegante, mira, esa saia faite parecer unha fulana, esa amiga non te convén, para que queres amiga se metes a min que vivo para ti? A que hora volviches onte? Mandeiche unha mensaxe e sei que o viches, pero non respondiches. A escolma é caprichosa e ben pode ser moito máis elaborada segundo o individuo en cuestión, pero coido que abonda para entendernos. Pero que pasa? Este é o problema máis grande. Eu creo que está, non sei se conseguín metervos, non? Pero creo que está claro que a relación entre o síndrome e o que estamos falando é bastante grande, non? Que pasa cando a futura víctima, o insecto cada vez máis cativo que se vai achegándose en remedio á arañeira, é unha nena, unha rapaza moi nova, sen información sexual ou información confusa, en total disposición do seu aparato hormonal ao completo, coa cabeza chea de contos que a factoría Disney lle ven incrustando no cerebro dende a máis tenra nenez. Que pasa se non tivo a sorte de atopar a ningún adulto ou adulta que lle puxera o día de como vai a vida, e en troques sacou o premio gordo da tómbola da feira, coñecendo a un rapaz ao que ninguén fixo o intento de educar en valores, e ten, por contra, a cabeza petada de videoxogos violentos, de imaxes masculinas fora de tempo e lugar, efecto dunha publicidade e unha programación de televisión onde as mulleres son eses seres estúpidos con cerebros pequenos e tetas grandes, canto máis grandes, mellor, as que hai que marcar de preto porque a primeira de cambio se van con outros as moi putas, é o que teñen as mulleres, non? Nin falemos de rap, non todo, pero bastante, rapeiros e reggaetón e todas esas cousas tan impresionantes que, por exemplo, que creen que as mulleres queremos e necesitamos gasolina para funcionar como os tractores, non? Entón, o rapaz, ese rapaz creceu escoitando, pois eso, o que dixen os rapeiros estos máis machistas que se fosen monxes inquisidores, ou letras de reggaetón e máis. Que pasa se todo o clan,
a tribo tan necesaria nesa etapa da vida, premia e valora as actitudes e xestos androcéntricos. Como diría unha compañeira dunha asociación feminista que fixemos hai moitos anos, donas de nós, carallocéntricos. E se as nenas se van convencendo de que se non son así tratadas, se non as controlan, non as queren, sabedes que pasa eso, non? Que cada vez é máis normal non, porque de normal non ten nada, pero cada vez é máis común. Se non saltamos esta tapia, antes a arañeira xa vai tendo as proporcións de Guantánamo. Logo, xa se sabe, ven o seguinte control absoluto da roupa, calzado, maquillaxe, horario, compañías, e cando a vítima, aínda que se senta fatal, non é capaz de pedir axuda porque comeza o círculo de paus, reconciliación e promesas de cambio que a fan duvidar dela mesma, seguen os golpes, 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 até que, finalmente, se ninguén saca a rapaza de alí, aínda que sexa polos pelos, a rapaza remata no hospital ou na morgue. Eso é un esquema moi lineal, pero é a realidade como estamos vendo un día sí e outro, desgraciadamente, tamén. A historia foi forxando de pouco a modiño, amasando a rebeldía natural que ten a xente nova dun xeito máis ou menos sutil. Alí é cando a xente que non se decatou de como opera o síndrome pregunta cousas como: por que se somete? E por que non se decata e sae correndo? E por que atura tanto? Ou sexa, ao máis puro estilo humano, culpamos as vítimas da súa propia desgraza. A persoa, nova ou vella, casi non hai diferenzas, é xa unha vítima. É xa unha vítima que temos que estudar, como falaba antes Goretti, si non é unha heroína que resistiu porque deu todos os pasos e malia iso foi asasinada. E chamémoslle síndrome de indefensión aprendida, de Estocolmo, de Stendhal, isto último é unha broma porque ningún maltratador é unha obra de arte. O caso é que se non vemos os sinais dende os primeiros momentos e non reaccionamos a tempo, medra a dificultade de facelo. E sucede como Canciño. Vaime matar onde me atope. Fomos inducidas a un estado de indefensión aprendida, de vulnerabilidade extrema, de negación de nós mesmas. Esta nova situación de indefensión pon en dúbida todo o que somos e todo o que podemos e todo o que somos capaces de facer. Nos afecta cognitiva e afectivamente. Comenzamos a camiñar en círculos, a producir o que se chama un pensamento rumiante, que é estar dándolle voltas todo o tempo a mesma historia, sentíndonos culpáveis e non diferenciando realidade de ficción. Unha e outra vez estes pensamentos negativos son vividos como fracasos persoais e dos que non atopamos a saída aínda que tropecemos con ela 100 veces o día. Nos convenceron de que non somos nada, non valemos nada e aprendemos como boas alumnas porque nosotras tamén somos fillas do patriarcado. Somos as fillas entenadas do patriarcado, pero somos fillas do patriarcado e como tal, pois, as víctimas do patriarcado. A que moitas veces escoitaches que a culpa de que a sociedade sexa machista e como é, témola nós, porque somos as que educamos os nenos e as nenas. Bueno, ademais de ser un disparate anticientífico, o que deberíamos pensar é que somos fillas e netas. Vou dicir unha cousa bastante gorda. Unha vez escoitei a unha compañeira dicilo e me chocou, pero agora sinto así e cada vez sinto máis así. Somos fillas e netas de escravas. Entón, como tal, non se nos pode pedir
non se nos pode enriba culpar. Nos educaron para resistir nun mundo que nos usa e nos bota o lixo. E aínda por riba, por que educamos as mulleres? Porque somos as mulleres as que educamos. Porque tamén niso estamos soas. Entón, bueno, o primeiro de todo que dixen casi ao principio é saber que desta situación se sae. As mulleres somos moi fortes, isto é verdade, somos resilientes. O que necesitamos é axuda adecuada, necesitamos que haxa xente que mire con gafas violetas en todos os sitios. A min dame moitísima, pero moitísima envexa como no País Vasco, en todas partes, teñen xente experta en xénero para ver a situación dende o punto de vista de xénero, en todos os sitios. Entón, necesitamos que cando unha muller, vou dicir algo tamén gordo, sinto, cando unha muller vaya e se presente na casa da muller a pedir axuda, e a axuda que reciba sea que ten que recibir, porque esa tarde mataron-na. Isto pasou ca rapaza de Becerreá. E non sei vos, pero a min gustaríame saber se hai responsabilidades. Porque se eu estou traballando nese sitio, se supón que teño que ter unha experiencia grande no tratamento da violencia de xénero e alguén me conta que ten medo que a maten, salgo inmediatamente de ali con ela e vou facer a denuncia e tomo as medidas para poñela a salvo. Non sei o que pensades, a min pareceme que ademais non somente isto, non? Todo o tema de Becerreá foi, ademais do alcalde que se extrañaba porque como había violencia de xénero en Becerreá, que cousa tan extraña, pois o tenente de alcalde, que foi, non sei se escutaches, que foi o que falou co asasino, eu non digo suposto, porque que vamos a supoñer, foi o asasino, importan moi poucos temas legais neste caso, o asasino chamou ao tenente de alcalde e lle contou, el chorou a milonga de que, claro, el non sabía que facer coa súa vida, como non sabía que facer coa súa vida, matou a súa muller. Este home, o tenente de alcalde, repetiu polos medios o testemunho do asasino. Claro, bueno, é que el, claro, o que pasaba que estaba moi mal, disculpando. Eu trepaba polas paredes, xuro vos que trepaba polas paredes cando escoitaba eso. E canto que temos que facer no tema de como comunicar estas historias. Canto, eu sento que caín nunha caixa de galletas, porque estamos falando desto, eu personalmente, dende hai máis de 20 anos, e non pode ser que esteamos cara atrás, como en moitas cousas estamos cara atrás. E despois escoito pola radio un presentador dun programa que expón, vou repetir textualmente, a noticia así. Morreu unha muller en Becerreá, un incidente desagradável. Non esquezan chamar o nome. Incidente desagradável chamou o asesinato dunha muller. Entón, o síndrome o vemos aprendendo dende nenas de distinta maneira e de xeito contundente na maioría dos casos, cando temos irmáns. E a división de tarefas trae aparellada para nós todo doméstico. As nenas non xogan ao fútbol, os nenos non xogan con bonecas, parece bello, pero aínda que non o creades é un esquema que teima en se repetir con máis frecuencia do que se podería pensar. As nenas vémonos recluídas nos patios de recreo pola ampulosidade dos xogos dos nenos, e o perigo que ás veces implican. As nenas coidamos en xeral as irmás e os irmáns pequenos, as nenas axudamos nas tarefas da casa, as nenas crecemos convencidas de que temos que gustar, porque todo o noso redor nos lo impón. As nenas facemos sacrificios para gustar, como se neles non fose a vida. As nenas temos un mandato que, por sorte,
polo menos nestas sociedades, cada vez se va diluindo máis que de ser nais e non só nais, senón boas nais, a saber que significa eso de boas nais. As nenas somos moeda de cambio nas guerras, as nenas somos raptadas en muchas partes e obrigadas a ser escravas sexuais, as nenas en algunhas sociedades somos amputadas do noso prazer coa abrasión de clítoris, as nenas imos gañar menos que os nenos, aínda que fagamos o mesmo traballo e ás veces mellor. As nenas somos estigmatizadas dende o berce como virxes ou putas, as nenas non somos libres de andar polo mundo. Pasou hai pouco un asesinato de 2 rapazas argentinas en Ecuador e a prensa que foi o que dixo, pero como se lles ocurre sair soas? Miña nai, no século XXI, ano 2016, e as mulleres, as rapazas non poden sair soas polo mundo, pero que mundo é este? As nenas non somos nomeadas, a lingua que falamos non recoñece a nosa existencia, o xenérico non é neutro, é masculino. As nenas non podemos dispoñer dos nosos corpos na meirande parte do mundo. O Estado, a religión, a cultura dispón por nós. As nenas temos a obriga de facer todo e facelo ben, sen descoidar ningunha das cousas que non son impostas. As nenas nacemos coa obriga de coidar os maiores, somos expostas como obxetos sexuais, corpos en alma ao servizo dos varóns, dende a publicidade, o cine, a literatura, non toda, claro, evidente, e afortunadamente hai moitas mulleres que escriben moi ben. As nenas crecemos vendo como moitas mulleres son asesinadas polo feito de ser mulleres e os seus fillos e fillas son moitas veces utilizados como reféns ou motíns de guerra. As nenas sabemos que fagamos o que fagamos, todo nos vai costar o triplo, porque malia o moito que traballamos e acadamos, aínda hai moitos teitos, xa non de cristal, senón de cemento armado, que temos que traspasar para ser cidadás de pleno dereito. Credes que todas estas cousas e outras non son dabondo importantes como para axudar a forxar personalidades cando menos pouco asertivas? Non sabe facer nada, és unha inútil, todo o faz mal, e miras ao teu redor e ves que as imaxes triunfantes de mulleres son maiormente rexeitáveis. Xa o síndrome está inducido. O síndrome da indefensión aprendida ten, nesta sociedade que vivimos, un caldo de cultivo máis que propicio para agromar a gusto. Pero tamén temos que decir que ten un antídoto. O antídoto, sempre, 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 o empoderamento e a rebeldía. Nada, agora quería pasarvos unhas imaxes para que quedases con elas. Sempre hai alguén que escapa, sempre, sempre, en todas as circunstancias. O que fai a publicidade co corpo das mulleres. Son algunhas, son collidas de internet, hai milleiros delas en todas as linguas, non? Pero como podemos pensar que se as nenas crecen vendo estas imaxes, non se poden sentir menos, non se poden sentir excluídas, non se poden sentir que non van dar, fagan o que fagan, a talla nunca. Santa Ryanair. Sí. Toys for boys, juguetes para los chicos. Bueno, estas ya son algo sin palabras. Chupa chups.
todo iso conduce a isto. Pero, como non sabía que era imposible, lo hizo. E nós tamén ímolo facer. Moi ben. Así, xa. Bueno, seguimos despois da enerxía, no? E o corpo como se queda. Despois da intervención de Luz con Carme Vidal Laxe, tengo el placer de presentar, xornalista, formadora de unha das plataforma Galiza Cultura, forma parte da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega, e, sobre todo, o seu traballo vai xirar e vai ser o que nos vai presentar aquí, o que elixiu como tema, na investigación sobre a memoria das mulleres, as mulleres como recurso e referente. Coido que, máis que nunca, debemos telo presente. Así que os deixo con Carmen. Moitas grazas. Podo quedar por aquí, non? Así dou volta, isto non ten mal, non? Agora che polo... Ben. Prefiro. Una para ti e outra para o tema. Vale. Estás como é? Perfecto. Ben, bueno, boas noites xa. Imos fatal de tempo, creo. Entón vou intentar non retrasar moito o tema. Sobre todo, ademais, despois destes intensísimos e emocionantes relatos que escoitamos hoxe. Eu veño presentar o álbum de mulleres como unha ferramenta, como unha plataforma de comunicación, e para que todas vos a empreguedes e para empregar nas aulas. Eu creo que é unha ferramenta moi interesante para empregar nas aulas, é moi fácil de manexar, e eu quería presentalo facendo un uso particular tamén desde o meu punto de vista persoal. Quería partir do nacemento deste álbum. O álbum nace despois da creación da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura. O Consello da Cultura é unha entidade oficial, unha dos organismos oficiais da cultura en Galiza, e como o resto é completamente masculinizado, cos órganos de goberno, coa actividade, coas iniciativas masculinizadas. Houbo hai 11 anos unha iniciativa que parte da sección de pensamento, tivo que ser inicialmente a través dun home, por cuestións formais, que era Andrés Torres Queirúa, que lle tocou o papel de ser o primeiro, digamos que coordinador da Comisión de Igualdade. Enseguida, por un cambio na propia organización do Consello, toma o mando María Xosé Agra, profesora de Filosofía Política e experta en estudos de xénero, que quen sigue desde aquel momento coordinando a comisión. Naquel momento fui convidada por María Xosé precisamente a formar parte, e a verdade é que decidín entrar precisamente por unha liña de traballo como é esta, que é a de visibilizar a historia das mulleres, dar a coñecer a historia das mulleres e as mulleres coas súas trayectorias particulares. Até este momento, o álbum, para min, o álbum nace inmediatamente despois da creación da Comisión de Igualdade. Neste momento está cumprindo 10 anos de historia e, para min, convertiuse nunha referencia esencial. Eu quería, por xustiza tamén, citar algunhas iniciativas que, a meu ver, foron moi importantes para a recuperación, unha recuperación incompleta, continuada, aínda necesaria, de moitísimos esforzos, que é a recuperación da historia das mulleres. Quero facer referencia a dúas editoriais, e ademais o fago a mantenta, infelizmente, porque as editoriais xa non existen.
Unha é Edición dos Castro, capitaneada naquel momento por Isaac Díaz Pardo, coa súa, para min, importantísima colección de documentos, na que saíron varios libros, concretamente varios libros memorialísticos. Lembro así de saída o de María Tobío, o de Isabel Ríos, por exemplo, ou as memorias intensas e extraordinarias de Carmen Cornes. E logo, por outra parte, tamén teño que citar, e ademais de forma casi para min emocionada, que foi a editorial A Nosa Terra coa súa colección Mulleres, que foi unha colección moi singular, moi arriscada no seu momento. Eu creo que non se soubo ver esa capacidade. Eu creo que era a única iniciativa editorial, non só en Galiza, senón en todo o Estado, creada exclusivamente para publicar biografías. Logo se incorporaron algúns textos memorialísticos apasionantes, biografías e textos memorialísticos de mulleres galegas. Esas dúas iniciativas de xustiza mentalas, como tamén o traballo de outras mulleres, como son o caso de Aurora Marco ou Carme Blanco, que tamén traballaron moito pola recuperación da memoria das mulleres. Neste ámbito, e antes de centrarme concretamente no álbum, eu quixera facer fincapé tamén noutras dúas iniciativas de recuperación da historia das mulleres importante. Unha é a través da Consellería de Cultura do Goberno que se iniciou, o Goberno da Xunta, que se iniciou no 2005 e rematou no 2009, sabedes perfectamente da que estou falando. A Consellería de Cultura levada a cabo encabezada pola nacionalista Ángela Bugallo, que desenvolveu tamén importantes iniciativas de recuperación, en concreto da historia das mulleres e concretamente das mulleres que foron silenciadas en 1936. Eu quero recordar tamén aquela primeira homenaxe, unha intensa homenaxe ás mulleres represaliadas que tivo lugar no Teatro Principal de Compostela, con unhas 40 mulleres nun escenario e tendo un protagonismo extraordinario que a historia lle quitara. A marxe diso, quería simplemente citar como un proxecto para mí moi a ter en conta o que se está desenvolvendo tamén no Concello de Pontevedra, que se chama Memoria de Mulleres. É unha recuperación da memoria local das mulleres de Pontevedra, cunha exposición extraordinaria, un volumen tamén moi importante, recuperación das mulleres, recuperación da historia social das mulleres, recuperación das biografías das mulleres de Pontevedra, que está tendo realmente moito eco, ademais afortalado pola proximidade das historias, moito eco tamén na sociedade. Disto isto, centro un pouco a miña intervención no álbum de mulleres. Entón, o álbum de mulleres ten 10 anos, acaba de facer 10 anos e recolle máis de 125 biografías de mulleres. Se botamos así un ollo, estas son algunhas delas. Logo abrirei algunhas para un pouco argumentar unha liña que a mí me interesa especialmente. Estas son as mulleres, vedes que hai mulleres de todo tipo, son mulleres mortas, eso sí que teño que dicilo aquí, entran as que están mortas. Son mulleres de todos os tempos, mulleres con distintas actividades, distintas profesións, fundamentalmente mulleres pioneiras. Este traballo é un traballo colectivo, as biografías están feitas por distintas, fundamentalmente autoras, hai tamén algúns autores, normalmente son biografías individuais, ainda que tamén, como vedes, abadesas de Sobrado en Tribes, hai tamén algunha, digamos que, entrada colectiva, pero son fundamentalmente entradas individuais. Cando hai outros materiais aos que podedes vos acceder, que son, por exemplo, as liñas do tempo,
son liñas do tempo que van cunha visión de xénero, cunha visión desde a historia das mulleres, recorrendo a propia historia. Logo están os especiais, que estes son materiais, ao meu ver, de moitísimo interese, porque son análisis temática desde o punto de vista de xénero, de temas de moito interese. Eu, hoxe, polo tema que nos convoca aquí, abriría, por exemplo, este de mulleres e artes visuais. Como veredes, hai aquí onde vedes hai moitísimo material a que podedes ir achegando, desde historias de exposicións, biografías de artistas, análise de xénero, moitísimo material histórico, artigos, bibliografía, tedes moitísimo material arredor das mulleres na arte, que este se complementa cun estudo que acaba de publicar o Consello, que estaba buscando aquí, pero non me aparece. Un estudo que acaba de publicar o Consello, que estaba buscando aquí, por exemplo, vedes a luz de arriba, aquí, xusto aquí. Un estudo que acaba de publicar o Consello precisamente sobre a situación das mulleres no mundo da arte, con análise dos centros de arte, coas exposicións, coa posesión de obra, no que se evidencia tamén o moito que queda por facer. Un estudo que imagino que non tardará en estar colgado na rede, pero polo de agora ainda non está. Estes son os monográficos, os temas centrais. Outro importante apartado é a hemeroteca, no que se está recollendo e digitalizando algúns fondos documentais do movimento feminista, e concretamente algunhas publicacións, como aquí vedes o caso da Xalla, que xa están desaparecidos prácticamente, hai moi poucos, e normalmente son arquivos guardados en casas de mulleres feministas, e estáse tamén realizando este traballo de recuperación, digamos que, dese material do propio movimento feminista. E a par disto, se antes falábamos das mulleres que están no propio álbum como biografías, que son mulleres que morreron xa, a parte disto, fanse anualmente faise unha xornada dedicada a unha muller viva cunha trayectoria de interese. A xornada non só se centra na muller, que é a protagonista, que asiste a unha xornada de encontro e de debate, sino que serve para analizar o ámbito no que esa muller se desenvolve. Por exemplo, abro tamén en Teresa Navaza a Voda da Liberdade, por exemplo, que é unha xornada na que eu participei directamente na coordinación, tamén pola súa condición de xornalista. Foi unha xornada para mí moi bonita. Foi unha xornada ao longo de todo o día no que se analizou o papel de Teresa Navaza como pioneira dentro dos medios de comunicación, mas tamén estaban, por exemplo, convidadas novas xornalistas para analizar a situación da muller na profesión, das mulleres na profesión de xornalista, incluso a visión de xénero dos medios de comunicación. Quer dizer que como a convocatoria, dai nacen estes materiais, que son as cartografías. Aquí podedes ver algunhas que son mulleres ás que se lle dedicou esta xornada. As cartografías aquí tedes, por exemplo, dentro do ámbito das artes plásticas, está Mari Quinteiro, por exemplo, a fotógrafa, ou Elena Colmeiro. Estes son, digamos que, casi enciclopedias das propias biografías, das propias trayectorias das mulleres, nas que elas participan realmente moi efectivamente, porque eu recordo cando tivemos que facer a de Teresa Navaza, ela veu con todo. Cando digo con todo, incluso lembro unha bolsa de fotografías enmarcadas da casa, o sea, trouxo todo o que tiña para
para volcar aquí na cartografía, co cal son materiais moi completos destas mulleres. Por exemplo, mirado a galería fotográfica de Elena Colmeiro, aparece todo, desde todo o material que saiu nos medios delas, un contributo normalmente das persoas que traballan, que organizan a xornada, mas tamén das propias protagonistas, que son mulleres con trayectorias longas que axudan, elas mesmas son as irmandades tiñan esa parte, esas mulleres militantes que crían nese ideario que traballaban, que tiñan iniciativas moi poderosas, e aquí hai algunha delas. Eu vou abrir unha que a min me interesa, porque ademais vaime dar pé esta señora. Vaime dar pé para logo ir a outra parte que me interesa moito. Amparo López Jean foi presidenta da agrupación republicana femenina da Coruña e foi unha persoa membro do Partido Galeguista tamén, era galeguista. Amparo é unha persoa da que non se sabe moito, vedes aquí a biografía, pero o que sí está claro é que era unha muller extremadamente avanzada para o seu tempo. Por exemplo, ela casou con César Albajar, o xornalista e político republicano tamén da Coruña, despois de ter fillos, cousa que non era moi habitual para o seu tempo. Só ese dato xa nos pode dar imaxe do que podía ser o carácter e a personalidade de Amparo López Jean.
Canda ela hai outras mulleres, por exemplo, antes falaba, creo que foi Mercedes de Elvira Bao, a raíz da súa filla Elvira Varela Bao, que tamén é unha muller, unha mestra que foi presa, unha mestra avanzada. O papel das mestras é impresionante, realmente, o papel renovador das mestras. Os nomes de tantas delas, por exemplo, penso nunha Ernestina, por exemplo, Otero Sestelo, a quen tamén homenaxearon agora en Pontevedra, lle fixeron unha gran homenaxe o ano pasado. Penso en Enriqueta Otero, ou penso en outra muller que felizmente ainda está viva como é Antía Cala. O papel das mulleres na renovación do ámbito pedagóxico é importantísimo antes do 36. Neste ámbito está Elvira Bao, que está tamén aquí Goretti San Martín, que é a promotora de que a Residencia de Estudantes da Coruña vai levar o seu dentro das Irmandades, e María Miramontes, sen a que tantas iniciativas do ámbito cultural, do galeguismo daquel tempo, que é unha homenaxe fantástica a esa muller, e outra muller que tamén é necesario ter en conta, serían imposibles. Amparo López, a min interésame moito porque ábreme as portas de outras mulleres para min extraordinarias, e que ademais sí que tiven fortuna de coñecer a dúas delas, que son as súas fillas. E ábreme as portas porque algo que creo que non vou ter moito tempo, pero que sí quero que deixarvos esa idea, porque a min me entusiasma tamén, é que neste país fomos modernísimas. Pero cambiou o formato, cambiou a fórmula, elas foron recluídas, cambiou a forma de vestir extraordinariamente modernas. Que pasa? Que as ventilaron a todas, non? É dicir, pero para modernas sí que non, realmente. E unha é a familia que ven con esta señora. Ela ten 4 fillos, 3 fillas e un fillo, e hai un personaxe, unha das súas fillas, que é Amparo Albajar López, que digamos que o primeiro elemento desta familia que a min fai que me achegue a elas. Amparo López é unha muller realmente apaixonante, que aparece nun momento dado, realmente xa nin ben recordo, sei que foi na redacción de A Nosa Terra, pero nin ben recordo cal fora o primeiro encontro, que era esta muller que, cando eu souben dela, vivía recluída nun pazo en Portugal, na fronteira, en Monsao, e non quería saber nada de Galicia, non quería volver a Galicia. A través desta figura encontreime cunha familia que fora completamente destruída en 1936, 3 fillas extraordinariamente formadas, cada unha nun ámbito tamén artístico, que se tiveron que eran familia da burguesía coruñesa, dunha burguesía feliz na República tamén, que se tiveron que exiliar e que nunca máis se volven a encontrar. Os 4 fillos só volven estar nunha ocasión xuntos, que é precisamente no enterro en París dos pais. Quixen encontrarme con esta muller e xa non me deu tempo, pero esta muller era traductora e funcionaria internacional e autora teatral. Hai un texto moi elocuente de Luis Seoane, un home tamén cos ollos moi abertos, e o texto de Luis Seoane di que era unha muller que vivía por diante do seu tempo e que era unha das de formación máis avanzada daquela altura. Amparo ten varias obras teatrais, logo se viviu moito tempo en varios países europeos, en Xenebra, en París, pola súa condición de funcionaria internacional, e rematou a súa vida recluída nun pazo en Monsao.
e afastada completamente de Galiza. As cartas con Carmen Muñoz e Rafael Dieste son impresionantes, pero si falan dunha muller moi dolorida. A min realmente teño vos que confesar que me impresionou a muller tamén na súa propia digamos que forma, non? Na súa propia vestimenta. É dicir, esta muller é extremadamente moderna, non? O sea, é unha locura. E hai unha foto que non... Fixadevos este peinado, por exemplo, e logo, bueno, non sei por que estou indo para atrás, pero ou impresionante realmente, impresionante. E a raíz dela, para encontrala ela, localicei primeiro a súa irmán, que era Ana María Albajar, a quen visitara en Madrid. Ana María era violinista, ela contaba que tocaba na orquesta e contaba, estou falando dunha familia, digamos que unha clase media alta na Coruña do seu tempo. Ana María contaba, por exemplo, que ela, ao regresar a Madrid, iba a tocar a unha orquesta, deixaba o fillo na casa, iba a tocar cuns zapatos que iba descalza por baixo, o sea, que non tiña sola do zapato, non iba descalza, o sea, é unha xente que sufriu enormemente. Ana María, cando eu a coñecín, era unha muller terriblemente nerviosa, extremadamente delgada, cunha filla, ela falaba con verdadeiro dramatismo da súa vida e da vida da súa familia, e tiña unha vontade que era recuperar a memoria da familia e que os restos do pai e da nai volveran para a Coruña. Ela non puido vivir ese momento, sí que o viviu a súa outra irmán, que era a única das Albajar que quedaba naquel entón, cando os restos dos pais veñen para a Coruña, que era María Teresa Albajar, que morreu precisamente este ano, hai uns meses. María Teresa foi unha das convidadas de aquela homenaxe que vos comentaba antes, e foi moi impresionante, foi o día que eu a coñecín, foi moi impresionante porque ela levaba moitísimo tempo sin vir a Galiza, levaba a vida de María Teresa Albajar é tremenda porque ela ten 4 fillos, é unha vida persoal que logo recolleu a Aurora Marco nas propias biografías de María Teresa. Eu recomendaría vos que a lerades. É unha vida no persoal e no histórico, digamos que durísima, e ela sube aquelas escaleiras do teatro principal de primeira muller, polo Albajar do apelido, non por outra razón. Ninguén a coñecía, chamarámola por teléfono, recordo que a Madrid ninguén a coñecía, e sube ela despois de pasar toda a súa vida fora e botou un berrido de viva Galiza Ceibe que nos deixou a todo o mundo que estábamos ali atronados. E ela recordaba a súa nai falando con Castelao polas rúas da Coruña. Recolle esta familia por dúas razóns. O sea, primeiro, por eso, pola modernidade, non? Pola modernidade, por esas mulleres atrevidas e valentes e que estaban conquistando dereitos, estaban conquistando coas súas propias vidas dereitos que logo foron arrebatados. Falo de Amparo Albajar, quixera falar de dúas máis moi brevemente. Unha é, claro, inevitable Maruja Mallo, sin duda para moderna ela tamén. Aquí non hai moitas, hai sobre todo obra artística dela, personaxe soberbia onde a Sasa. Eu tamén teño unha interpretación da vida de Maruxa Mallo. Maruxa Mallo foi
unha muller moi avanzada. Sabedes que naceu en Viveiro, marchou pronto para Madrid, ali estudou tamén de forma pioneira en Belas Artes de San Fernando, onde non había mulleres e as poucas que había ian acompañadas ás aulas. Ela decide non ir acompañadas, ela decide sair pola noite, hai probas extraordinarias, ela decide revolucionar aquel mundo, contaba anécdotas sorprendentes como que triunfara nun concurso de blasfemias ou que entrara en bicicleta na iglesia de Arévalo, que se nos pode parecer un pouco extravagante, pero posiblemente si o fora. Expón en París no ano 32, é a primeira muller a que lle abren a porta da Revista do Occidente, de Ortega y Gasset, das salas para expoñer a súa obra. Para min esta obra é formidable, porque esta obra é o momento en que no 36, previo ao 36, que ela reclama muros para a súa arte social. Ela quere un arte para toda a sociedade e fai esta obra, que esta obra é lenzo, pero ben a imaginades nun mural grande. Son seres tamén asexuados, poden ser homes, poden ser mulleres, que tamén pasa na serie do Mar. Ela marcha, ela é silenciada durante moito tempo e logo volve xa moi bella contando todas estas anécdotas e ten de alguna maneira que descubrirse a si mesma. Moi brevemente eu falaría de María Casares, nacida tamén na Coruña, unha muller que se exilia tamén e que conta o seu exilio nun libro formidable, apasionante tamén, que se chama Residente privilexiada, e é, digamos que, un gran nome do teatro e do cine en Francia. E logo eu citaría tamén como muller moderna e como muller, digamos que, descubrimento, case, a esta muller que nos dá tamén medida de como a nosa historia, e cando digo a nosa historia, digo a historia das mulleres, é continuamente negada. Esta muller foi a primeira muller en todo o Estado en dirixir un medio de comunicación, un xornal diario, e faino en La Vanguardia. Na Vanguardia, nese tempo no que Barcelona ainda non fora ocupada, digamos, é o Comité de Traballadoras e Traballadores o que decide naquele momento tan difícil, imaginade, naquele momento tan difícil poñer a esta muller ao frente dun xornal diario como é La Vanguardia. A marxe diso, esta muller é pioneira en moitísimas cousas, é unha das primeiras críticas literarias e críticas de cine, traballa en cine, traballa con produtoras, fai artigos en revistas especializadas modernísimos de análise e reportaxes sobre o cine, fai entrevistas, fai reportaxe. Unha muller dada ao xornalismo, ela decía que se lle preguntan se algo lle gustaría ser na vida é simplemente o que ela foi, que era xornalista. Ten unha interesante obra literaria, unha interesante obra dirixida ao público infantil, moitísima traducción, moitísima obra divulgativa. Agora, sí que é unha muller que se recoñece como xornalista e que fai esa, digamos que, odisea que dirixir La Vanguardia no seu período máis difícil. E digo o de descoberta porque eu, por exemplo, estudei xornalismo na primeira promoción da facultade creada en Galiza, e nos 4 anos da carreira en ningún momento se me citou a esta señora, que é a primeira muller que dirixe un xornal e que por riba é galega e por riba ten unha trayectoria que cando empecé a descubrila a min non se me pechaban os ollos. Aparte, ela levaba toda a súa vida. Aquí a temos, por exemplo, que esta foto a min e que me parece apasionante, xa de vos ela que pos está entrevistando a Gabriela Mistral, nun interesantísimo libro que
que se chama Alguén a quen conocino, que ela relata, son, digamos, unhas memorias xornalísticas das persoas a que ela coñeceu, por exemplo, a García Lorca, entre outras moitas, e cita a Gabriela Mistral, que está en animada conversa, digamos, nesta fotografía. A verdade é que é un personaxe apasionante que hai pouco ainda fixo un documental Óscar Losada, non sobre a súa figura, pero fixadevos cando nos estamos achegando a ela. Estas serán as modernas, logo alrededor do 36 hai outras que son as, digamos que as valentes, as que sufriron a represión, algunhas que foron asasinadas, e aquí en Lugo vos tedes moita oportunidade de falar, por exemplo, de Juana Capdevielle, non? A quen recupera a memoria intensamente, por exemplo, a muller que antes falaba, Carme Blanco e Claudio Rodríguez Ferrer. Andamos moi mal de tempo, pero eu casi vexome, bueno, non marcho sin falar de dúas mulleres ás que lle teño especial predicamento. Unha delas, esta señora, que se chama Mercedes Núñez, e aquí a vemos nunha foto que para min é icónica. De feito, nesa homenaxe na que falábamos das mulleres, esta foto ocupou o cartel. Esta muller Mercedes Núñez, que pasou moito tempo en Barcelona, pero logo morreu en Vigo, onde regresou nos últimos tempos. Esta muller viviu na súa vida dúas odiseas, dúas tragedias brutais, que unha é ir parar, era militante comunista, unha é ir parar o cárcere franquista de Ventas, do que ela deixa un libro extraordinario que se chama precisamente Cárcere de Ventas, e saiu publicado naquela colección do que vos falaba de A Nosa Terra. E é unha memoria tan intensa, non só por narrar ese drama, non ese drama e esa represión brutal do franquismo, sino a mí o que máis me impresionou dese libro é como ela narra a solidaridade das presas. Realmente é apasionante ver como, por exemplo, a unha presa que lle recordo algún episodio que son moi intensos. Unha presa que lle matan os seus fillos, ela entérase, e as outras presas pasan toda a noite velando para que ela non se suicide, por exemplo. Ou como tratan as mulleres con nenos, ou como tratan as enfermas, que lle dan privilexios ás propias presas. É realmente emocionante. E logo esta muller vai parar tamén a un campo de concentración, o campo de concentración de Ravensbrück, no que ela fai o seu segundo libro, que se chama, publica primeiro en catalán, que Le carretó dels gossos, ven sendo o carreto dos cans. Esta é unha foto que a min me impresionou especialmente, que ela, retratada na Rúa Real da Coruña polo seu fillo. Diredes vos que ten esa foto, pois esa foto é que ela lle pide ao fillo, que foi quen me contou o episodio, ela lle pide ao fillo que lle faga o retrato xusto no sitio no que as forzas represivas franquistas aprenderon e foi parar ao cárcere de Ventas. Esta foto está tirada moitísimo despois, cando ela regresa do exilio de París, e pide ao fillo que lle faga precisamente a foto naquel momento. Este, para min, Mercedes Núñez, para min, é o exemplo da recuperación da memoria, e da recuperación da memoria por parte de quen? Das propias mulleres. Ela é unha muller que escribe extraordinariamente, que non se recoñece como escritora, pero nas súas memorias di, nos dous casos, cando saio do cárcere, que as presas que lle piden que escriba o que pasou ali, e que ela se sinte na obriga de contalo, porque senón ninguén o contará. Para min é un exemplo de memorialística e de recuperación da memoria das propias mulleres. Outra que para min, e agora permitídeme citalo, para min é, sin dúbida, das cousas máis intensas que me pasaron na miña vida profesional,
foi atoparme coa memoria de Sir Alonso, cos seus diarios, unha obra literaria extraordinaria que nos legou o seu fillo Juan Ramón, que tiña un interés extraordinario en que saíse publicado en Galiza. Esta muller era compañeira de Francisco Miguel, o artista que asesinan en 1936, e ela consigue fuxir cos seus 3 fillos. Decía que quería marchar porque non quería que os seus fillos cantaran o cara ao sol. Ela marcha e escribe a través de Lisboa, marcha a México, escribe uns diarios extraordinarios que realmente estarrecedores na súa intensidade, como ela intenta salvar a Francisco Miguel de volta. E que si tedes na cabeza aqueles uniformes que logo nos puseron na sección femenina, lembrades, as saias e estas cousas, e vedes esta muller con esta chupa de coiro, que é unha chupa de coiro, ou este paseo pola Coruña, é unha parella que ten relación, por exemplo, cos grandes muralistas mexicanos na súa estadía mexicana, con Siqueiros, e terriblemente tamén moderna, non? Ela tamén é filla da burguesía coruñesa, pero que deciden recorrer o mundo e dedicarse á súa arte hasta que, un pouco contaxiados polo entusiasmo republicano, regresan a Coruña, que é onde se atopan coa brutal represión que cambiaría para sempre a súa vida, non? Outra figura a recuperar, outro exemplo para facer un relato distinto da historia, non? Comparar o que pasou e o que veu despois, comparar como as mulleres estaban ocupando espacios, ocupando ámbitos de traballo, cambiando rutinas, cambiando formas de ver a vida, e o que aconteceu despois. Esos 40 anos pesaron, e pesaron moito, e a elas borráronas dun plumazo, non desapareceron. Por iso, despois, e tanto tempo despois, seguimos tendo a sensación de que estamos facendo descubertas, non? De que estamos... que isto é como unha investigación de longo calado para recuperar, por exemplo, algo que nunca debeu desaparecer da nosa historia, como é pois termos unha muller que dirixiu un xornal, cando tardamos séculos en volver a conseguir iso, tardamos séculos en que as mulleres volveran a entrar nas redaccións, que volveran a ocupar ámbitos no xornalismo, non? Pois iso tivémolo. Entón, o álbum eu creo que pode contribuir a facer esa descoberta, a facer outra lectura da nosa historia e recuperar estas biografías que cada unha, por solto, por independente, eu creo que dan moito como para interpretar en xeral os nosos últimos tempos. Nada máis, que vamos moi mal de tempo. Gracias. Moitas grazas, Carmen, sobre todo por ese apaixonante traballo en resgatar o que está aí, non? Imos agora nesta xornada de comunicación a facer unha chamada e contactar con Kathleen March en Estados Unidos, no estado de Maine. Nada en... Bueno, eu vou facendo estas cousas dobres, que chamar a Kathleen. Hola, Kathleen, aquí Pilar, ¿qué tal? Vamos ver se podemos verte, que non te vexo, se podes activar a cámara, maravillosamente. Saúdante desde aquí, afectuosamente,
Goretti, vou quitar a miña cámara para que toda a recepción sexa óptima, que supoño que vai isto algo así en plan, que vai en pequeñito. Vou presentarche un momentín. Nada en Rochester, Estado de Nova York. É unha filóloga, hispanista, interesada, investigadora apaixonada da literatura galega, catedrática en linguas modernas da Universidade de Maine, en Estados Unidos. Foi a primeira presidenta da Asociación de Estudos Galegos. Publicou numerosos artigos sobre a literatura feminina galega e latinoamericana. Entre as súas obras destacan as traducións de Tigres de Tenrura, de Claudio Rodríguez Fer, Folks from Here and There, Xentes de aquí e da colá, de Álvaro Cunqueiro, e o seu ensaio de Musa Literata, el feminismo de la obra de Rosalía. Deixo vos entón con Kathleen March, moi gustosamente. Muchas gracias y gracias por convidarme. ¿Escuchas bien? Perfectamente. Porque puedo subir o baixar o volumen. Vai ben, así vai ben. Pues entonces vou ler y supongo que habrá tempo para preguntas si é que se quere, porque xa sei que a hora é máis tardía. Ben, hoxe non tenho pensado facer un análise dun aspecto da obra de Rosalía. O que vou facer é unha autoanálise, mas no senso de que quero reflexionar sobre o que teño aprendido da lectura da escritora galega dende a miña perspectiva de muller non galego falante e estranxeiro. Non vos preocupedes que non pretendo presentar unha autobiografía, capaz do relacionado con capacidade que tivo e ten Rosalía de aplicar uns conceptos vitais para o seu momento histórico, para o seu xénero, para a risa e para a literatura. Por tanto, non pretendo analizar as obras dela, senón analizar o proceso de lectura e aprendizaxe, os efectos que ten, ainda nunha lectura como a minha. Os 4 temas aos que vou me referir son a fidelidade dun pobo a unha figura literaria dende a dereita ou dende a esquerda. Os erros da crítica, por superficial, clasificarla por periférica. Os contactos internacionais que mantiñan as mulleres, especialmente as literatas, coas organizacións que permiten establecer, manter a atención. E o amplo uso do humor, ironía, parodia, sátira, para expresar un mismo non admitido pola sociedade en xeral. Podes escoitar ben? E ten todo. Sí. Vou
Discúlpame, Kathleen, escoítase mal. Coido que cando se fala un pouco máis despacio chega mellor ao son, é a única explicación nada tecnolóxica que podo dar, pero a ver se podemos, discúlpame. Entón, a ver se podo falar máis a modo. Grazas. Había unha herdanza importante da ribanceira, unha realidade de xénero, lingua e compromiso con Galiza por parte das de hoxe. Neste intre, alrededor do centenario da morte de Rosalía, ainda coexistían análises de dereita e de esquerda. As voces de sempre, moitas delas masculinas, louvaban e admiraban a súa capacidade para sofrer. Non entendía eu aquela actitude. Mellor dito, non había eu que nunha figura literaria fosse tan débil, tan sangrada de dor e ao mesmo tempo merecese tanta admiración. Entón, esta é a perspectiva que Franchegan. O Congreso do mesmo ano serviu a ver súbito para outras voces de xente máis nova, países, moitas delas mulheres, existían, todavía non é a queira do establishment. As outras perspectivas traían moitos sentidos de maioría feminista e non tiñan método nación. Tamén aportaban outras fontes de comparación. Sostiñan enérgicamente a idea que Costil libera al concepto de dictaduras españolas que mesmo entendera a modalidade fantástica de outras. En cuestión de nada, 85 horas privada Rosalía do armario. Non deixaba de confundirme a fidelidade de ambas as dúas bandas a figura de escritora. No seu libro Galiza, A Sentiment Nation, Elena Miguel Carballeda fai repaso a trayectoria da imaxe dela ao longo dos anos. Pensemos, sin embargo, que o concepto de sentimental ou sentimentalismo é moi complexo e que, máis além do contexto da cultura, ten sido obxecto de numerosos estudos. As contradiccións, a importancia de Rosalía para a dereita e a esquerda levaríame precisamente a pescar sentimento e o espaço de nunhas escritas
algo mellor que antes, sí, pero temos ás veces hai momentos que se vai o ben o son. Claro, é difícil para min tamén porque escoito tanto barullo. O volumen de algo poderíase baixar algo? Sí, claro, baixo o noso, sí. Porque aquí a verdade é que estamos bastante en silencio, co cal que escoites barullo, a ver, así, si... E agora non, agora a nosa conversa perfecta. Sí, sí, pero aquí que tal, se escoita un pouco máis baixo, verdad? Entón, vou ver si baixo a voz. Mitos aquí Valencia Fogar, igual a terreo feminino pasivo versus mundo público igual a terreo masculino activo, a suposta submisión pode retratarse como subversión, desasosego, rebelión, inconformismo. Nunha palabra, quen dicía que a submisión feminina era o ideal de todos os membros da
Sí, sabemos, gracias. Apareceu. Sí. Harriet Beecher Stowe y a su hermana Catherine Beecher, Luisa May Alcott eran fillas de pastores. Susan Warner y María Susana Cummins eran fillas de escribas o abogados. O pai de Rosalía era grego. ¿Qué sabemos da biblioteca de él o da nai dela? Só sabemos do suposto trauma de ser filla natural dun home da igrexa. Iso é relevante, de verdade? Falar de asuntos persoais de vida incompleta para chegar a unha comprensión axeitada dunha obra literaria. Para o acceso a unha biblioteca familiar, moitas empleadas puderon estudar nunha institución. Outras foron obrigadas a traballar porque o pai ou home non tiña cartos ou herdeiro. O abuso do alcohol, portanto, os homens provocou esforzos por controlalo por parte de moitas mulleres. A literatura e o xornalismo eran saídas perfectamente asequibles para as mulleres, mas poucos detalles escoitamos sobre Nelly Bly, xornalista que circunnavegara o mundo en 72 días, como na novela de Julio Verne, e investigara as condicións dos manicomios e na ditadura mexicana de Porfirio Díaz, entre outras cousas. Tamén é un erro limitar a obra dunha muller a parte reducida do que é publicar. Un dos exemplos máis sonados é a autora de clásico A Cabana do Río Tono. Tamén vista religiosa de John Taylor algún show na historia de Estados Unidos en la Guerra Civil dos Años. Escrita en Brunswick, Maine, donde estoy ahora, en forma rural, los versos 1251-2, a novela non aparecera en un baleno. Lembremos que a Ana Gertrude de Avellaneda xa publicara Sal en Madrid en 1841. E que no Congreso abolicionista de Inglaterra en 1840 as mulleres que asistiran non se lles permitira entrar. A Come de Avellaneda non se lle permitira entrar a Real Academia de Ciencias. Mas proibir estaba legada atención que pedía como vivid waters of innocence, claros visores internacionales básicos. A representante Chris Hahn, distinguida do Congreso, deixou constante de conversas con persueidos e persuadidas nun diario que supunha, entre outras cousas, a relación de esclavitud e salud, a cuestión de Irlanda, conflictos de clase. En 1948, participaría na Convención de Seneca Falls, no país, e a coautora junto con Elizabeth Cady Stanton, da Declaration of Sentiments, que corregía la Declaration of Independence de Estados Unidos. Dijo o documento: consideramos naturais e lógicos as seguintes verdades. Agora decía que todos os homens e mais as mulheres são iguais, que todos e todos os mesmos direitos, entre eles a vida, entre eles a vida, a liberdade e a cultura da vida. Que os governos existem para que todos tenham estes
Disculpa, Kathleen, outra vez, pero vaise o Sonia, é difícil seguilo e me parece unha mágoa increíble. Non sei se podemos intentar outra cousa ou facelo de outra maneira. ¿Quieres que yo grabe y que envíe una grabación entonces? Coido que vai ser o mellor porque estás comentando unhas cosas interesantísimas, pero no momento vamos poñer... É que é unha pena, porque estamos todos moi interesadas no que estás a falar, e o problema é que aparte que está o profesorado, que necesitamos todo o material que estás facilitando, e vai e ven e nos estamos a perder. Co cal é moito mellor facer unha grabación, contamos ca túa imaxe para facer a montaxe, porque ademais se vai a colgar na páxina do Centro de Recursos do Profesorado de Lugo e no blog do Congreso, e entón parecenos fundamental contar con todo o material que nos podas enviar, vale? Joder. Yo intentaría grabar, ahora son las 3:05 de la tarde, hora de aquí, grabaría esta noche y mandaría 1.000.000 de gracias. para mañana, ¿saben? Genial, genial, genial. 1.000.000 de gracias, de verdade. Moitos bicos. Disculpa moito todo o que... Que guai. Bueno, Dile que moi mal. bravo por el gato, que ha sido un momento. Bueno, pues moitas grazas a todos e a todas por estar ata esta hora. Coido que foi unha xornada ben interesante, de verdad, de resgatar a figura e sobre todo de falar de todos estes recursos que temos que utilizar, desde a lingua con Goretti a figura das mulleres escritoras, ese álbum de memoria que é un abismo onde zambullirse maravilloso, que me encantaría conocer de outra. Animo vos tamén a compartir, xa que non temos moito tempo, se queredes aproveitar para unha preguntiña ou algo, porque como imos. Ou se non, facemos a través das redes. Mandadnos as vosas inquedanzas sobre todo isto. Grazas, Luz, tamén. Fantástico o aparello, o Johnny. Bueno, temos un nome particular tamén da organización para él. Bueno, deixamos xa. E cito vos tamén xa para o venres. Sabedes que imos na xornada témola en San Paio de Narla a partir das 4:30. Falaremos de xénero e museos, xa por fin. Moitas gracias.